Bos días a todos. Vamos a comezar o pleno ordinario deste mes de febreiro. O punto 1 é a aprobación, se procede, da acta número 1 do 2023 da sesión ordinaria celebrada o 27 de xaneiro de 2023. Hai algunha alegación á mesma? Votamos entón. Votos emitidos 20, sí 20, ninguna abstención, ningún voto en contra. Queda aprobada por unanimidade. Sí, tranquilo, xa o sei. O punto 2 é expediente 923 do 2023, decretos da Alcaldía. Dar conta, señor secretario, ten a palabra. Bos días a todos. O señor alcalde dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria ordinaria do mes de xaneiro ata este martes, que foi a data da convocatoria. En total, dos decretos número 53 a 151. Quedan enterados, teñen copia, se non teñen copia poden obtelas. Moitas gracias. Vamos ao punto 3. O punto 3 é expediente de dación de conta dos informes de morosidade e período medio de pago do Concello de Lalín do Padroado Cultural de Lalín correspondentes ao cuarto trimestre. Ten a palabra o señor secretario. O señor tesorero dá conta de que o promedio medio de pago global, incluindo o Concello Cultural e o propio Concello de Lalín, é de 10,62. Deles corresponde ao Concello de Lalín 10,62 e ao Padroado o 10,96. Quedan enterados. Moitas gracias. Vamos co punto 4. Expediente 11440 de 2022. Modificación do acordo adoptado polo Pleno da Corporación o día 28 do 10 do 2022 en relación á cesión gratuita de 2 parcelas municipais para a construción do edificio de servicios integrados de medio rural. Ten a palabra a concelleira do Urbanismo, Raquel Lorenzo. Bos días a todos e a todas. Este expediente que traemos hoxe aquí nace da necesidade da Consellería de Medio Rural e da Xunta de Galicia de incrementar o espacio que tiña previsto inicialmente nese edificio de medio rural e incrementar, por tanto, os servizos e as prestacións que se llevan a aportar aos veciños e veciñas de Lalín e da comarca do Deza. Deste xeito, na planificación definitiva do edificio que se fai antes de iniciar todo o proceso de construción, habíanse incorporado algunhas das peticións que se fixeron desde o Concello de Lalín para que o edificio prestara o mellor e o maior número de servicios posibles. O incrementar e mellorar os servicios, os técnicos que están a tramitar e xestionar agora a construción dese edificio decidiron que era indispensable contar con todo o espacio disponible nel e, por tanto, a cesión dese local que teríamos na planta baixa de 160 metros cuadrados e outro no soto con 8 garaxes de 250 metros cuadrados é imposible de ceder porque o necesitan para as novas prestacións previstas. Unhas prestacións que se presentarán en canto se acabe a configuración final e definitiva deste edificio, que vai ser bastante máis que un simple edificio de servicios de medio rural. A contraprestación pola imposibilidade de ceder estes espazos no edificio de medio rural é un cambio. É un cambio que consistirá en substituir este espacio no edificio que se ubicará na Rúa Álvaro Cunqueiro, como todos saben, pola cesión en titularidade do que era todo o edificio e o solar da antiga Espodeza no polígono Lalín 2000, actualmente que está ocupado polos servicios forestais. Este cambio vai a concretar en 2 pasos. O primeiro é a modificación do acordo, que ven hoxe aquí a pleno, e con posterioridade na Xunta de Goberno a concreción da cesión do edificio do Parque Empresarial. É unha concreción real que se materializará cando ese edificio de medio rural estea construído e os traballadores e os equipamentos forestais que están no edificio de Espodeza abandonen ese edificio e se reubiquen xa no de medio rural.
Basicamente, o que ven significando é renunciar a unha parcela de 160 metros cadrados e un soto con garaxes por un edificio e un solar completo no polígono Lalín 2000, con máis de 800 metros cadrados construídos, dos que se reparten da seguinte maneira: 443 corresponden á zona de exposición, recepción e entrada e 228 corresponderían a oficinas, despachos e salas de reunións. Concrétase tamén deste xeito un vellonceo deste goberno para conseguir este edificio en plena fachada do parque empresarial e que pode ter múltiples usos por onde está ubicado. Eu creo que é un incremento importante no patrimonio de todos os lalinenses, que non lle vai a costar ningún euro aos petos de todos os veciños, e o que si vai facer é ampliar as posibilidades municipais, creo que nun punto estratégico como é o parque empresarial e nun edificio tan atractivo e ben ubicado con tantas posibilidades que pode ter. Para este primeiro turno. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Home, pero póñame tempo, senón non vou utilizar o tempo. Se non quere que fale, dígame, pero... No, pero ainda non xo había dado, pero... No, pero non entrara. Bo día. Bueno, espera, que non... Dame a sensación de que imos terminar tendo problemas. Problemas de entre nós ou co tempo? No, co trebello este, porque estes cataláns non acaban de... Ahora, tes a palabra. Vale. Ten a palabra. Bo día. Que neste tema se faga unha exposición como se fora algo novidoso, edificio de medio rural, bueno, pois desde logo é moi significativo de como está este goberno, non? De como minte, de como incapaz de xestionar cuestións básicas e, desde logo, cuestións que incluso se lle deixaron feito desde fai 15 anos. Basta con dar un repaso a hemeroteca para decatarse que este é un tema xa moi manido, é un tema no que vostedes lles tiña que sonroxar como mínimo, traer este punto hoxe aquí. Vimos como é un punto de medio rural que nin tan siquiera é unha proposta de vostedes, é unha proposta que o BNG fixo e que concretou no bipartito e que incluso o 6/3 co alcalde actual pois asinaba precisamente o convenio para levar adiante este proxecto e que despois, no 2009, cando volveu gobernar o Partido Popular na Xunta de Galiza, pois o que fixeron foi, sinceramente, chapodalo. Si vemos, bueno, volven traer como auténtica propaganda electoral o tema de edificio rural, vemos como en múltiples ocasións, sempre que se achegan unhas eleccións, sacan de novo este tema. Teño aquí, por exemplo, un dossier da Xunta, onde o 24 de marzo de 2011 vostedes traen o conselleiro de turno de Medio Rural de Novo. Samuel Juárez presentou hoxe o proxecto de edificio de servicios integrados de Medio Rural no municipio de Lalín. 24 de marzo de 2011. Sistemáticamente, desde aquelas, o seu grupo parlamentar en Santiago votou sistemáticamente, insisto, en contra das propostas que o BNG fixo no Parlamento Galego para dotar de orzamento a este edificio. Votaron vostedes todos os anos desde que gobernou Feijóo en contra de dotar orzamentariamente este edificio para que fora unha realidade. E agora nos volven outra vez coa mesma matraca, chegan unhas eleccións e volven, bueno, outro día as parcelarias, que xa é de coña, outra vez o edificio de medio rural, pero a realidade é que carecen de toda a legitimidade para falar deste tema, se non é unha realidade o edificio de medio rural única e exclusivamente é responsabilidade do Partido Popular, única e exclusivamente, e desde logo estamos fartos, de verdade, eu creo que a xente xa non lles cree absolutamente nada, porque fan anuncio tras anuncio, e ímolo ver ao longo deste pleno, e estámoslo vendo xa nestas últimas semanas, de cuestións que non están feitas pola súa incapacidade de xestión e pola súa decisión política, que aínda é máis grave. Insisto, querer sacar peito de algo que ao longo destes anos a veciñanza do noso concello non disfruta deste servizo, única e exclusivamente pola súa decisión e justicia. Terminou o tempo. Deixo para a segunda vez. Alba, que lle dou a palabra? Mario ten a palabra.
Ben, moi bons días. Pois estamos ante un trámite administrativo que creemos que chega tarde, que chega moi tarde. Este proxecto de edificio de medio rural é un proxecto do goberno bipartito de Emilio Pérez Touriño, non se esquezan, que comprometeu con Lalín 1,3 millóns de euros no 2008 para facer ese edificio de servicio de medio rural. Non se ría, señor Crespo, é verdad, está documentado. Hai que lembrar e citar tamén o conselleiro de medio rural en aquela época, que era Alfredo Suárez Canal, do BNG. E o PP leva gobernando 30 anos en Lalín e o edificio de medio rural sigue sin licitarse. Este proxecto sacouse no ano 2008 e o goberno do bipartito gobernou de 2005 a 2009. O resto foi o PP e o edificio de medio rural sigue sin facerse no ano 2023. Entre que se licita e se fai, tardará un tempo en levarse a cabo, non? Cando o goberno da Xunta da man do bipartito deu 1,3 millóns de euros para licitar este proxecto, demostra que miraba polos intereses de todos e non por intereses partidistas. O goberno da Xunta do Partido Popular, cando gobernaban Lalín o cuatripartito, dedicouse a paralizar todos os proxectos. Lembremos o CIS, a ampliación do polígono 2000 ou incluso paralizar a gala do cocido. Canto peor, mellor para a Xunta, cando non goberna o PP en Lalín. Claro, o de sempre, mirar polos intereses partidistas e non polos intereses das veciñas e dos veciños de Lalín. Mentras a Diputación de Pontevedra dalle cartos aos concellos que sexan da cor política que sexan. E aquí, en Lalín, sabémolo ben. Bueno, é por esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. De nada. Turno para Rafa Cueña. Ten a palabra. Bo día. El edificio de medio rural de Lalín irá en la ubicación prevista e se licitará este año. Información de marzo do ano 22 recollido pola prensa local. Agora estamos vendo como hai un cambio porque parece ser que non se pode utilizar determinados departamentos para o Concello de Lalín como estaba conveniado e agora pois cede a Consellería a propiedade do Concello do inmoble actualmente ocupado polos servicios forestais que se podería facer efectiva, podería condicional no momento en que o persoal poida trasladarse ao novo edificio. O señor secretario informa que está absolutamente de acordo con este informe da Consellería. Seguramente tamén informou antes absolutamente en sentido contrario o señor secretario. Parece que lle vale unha cousa como lle vale a outra, non? E eu o que lles quero decir, digo, según os informes, vale de un xeito, e cando a Consellería di que dese xeito non vale, que hai que facelo absolutamente diferente, pois tamén lle vale. Entón, pois, temos un secretario un tanto flexible en este tipo de cuestións, non polo que estou vendo. Señor alcalde, é a enésima cuestión que se retrasa das que vostede ten prometido dende a campaña do ano 19. Aquí, como dixeron o resto de compañeros da oposición, hai datos de hai moitos anos, 2008, hai do 2022, hai de, non sei, podemos escoller case por sorteo a data sobre se que iba a facer con o edificio medio rural. Ahora, enterámonos que xusto antes das eleccións parece ser que vai a ir para adiante, pero todo o que se prometera que o Concello conseguira unha grandísima xestión porque iba a poder utilizar dependencias deste edificio de medio rural xa non se vai poder facer. Entón, eu o que lles digo é que parecen vostedes, non lles vou a chamar nazis, que saben que non o penso, pero seguidores de Goebbels, pola permanente propaganda que están facendo de cuestións que logo nunca se acaban de resolver, atacando con isto. Quero dicir, cantas máis chapuzas de xestión entre a Xunta de Galicia e o Concello de Lalín imos ter para poder ver algo do que vostedes levan presumindo de que iban facer dende o ano 2019, en este caso dende o ano 2008, polo menos. Para cando? Non se cansan, de verdad, de estar buscando todo o día o titular para enganar aos veciños. Eu non digo que xa mala fe, porque todo o mundo quere sacar, evidentemente, para adiante os proxectos. Pero é unha cuestión, evidentemente, de incompetencia política.
Se ti levas prometendo anos algo que vas facer, non acabas de facer, e en bucle, cada 2 por 3 hai problemas, e primeiro empezas a decir que é culpa da pandemia, que si da guerra, que si do informe do técnico, que si de non sei que, ao final, a conclusión de todo isto é que, ao mellor, dende un punto de vista político, estás facendo unha xestión incapaz. E iso a quen afecta é as veciñas e veciños do Concello de Lalín. Nada máis. Raquel, ten a palabra. Sí. Ahora. Vale, mire, non lle vou entrar en liortas dese isto é dun goberno ou doutro, porque vostedes o que intentan é tirar dun fiño e leválo sempre ao seu terreno. E son especialistas en demagoxa neso. Aquí do que se está falando é do beneficio que vai obter todos os lalinenses de un novo edificio. A parte de ter o edificio de medio rural, que vai a ser construído en breve, van a ter un edificio na mellor zona de Lalín, un edificio que non temos máis no parque empresarial. Sería un edificio cunha fachada á entrada de Lalín. Non me comparen unha cousa con outra. O que se aborda hoxe é a consecución dese gran edificio. Eu insistirlle en dúas cousas importantes que vostedes parece que lle pasan desapercibidas no que falei antes. Se hai que facer este cambio é porque a Consellería e a Xunta deciden incrementar e mellorar os servicios que había previsto inicialmente. Esa reconfiguración obrigalles a modificar ese espazo que en principio nos iban a dar. E para nós encantados de que nos den máis sitio. Ojalá necesitaran máis, porque sería que van a ter máis servicios para todos os lalinenses. E segundo, vostedes saben que o que nos permutan son un baixo, un sótano, con garaxes, por un dos edificios máis atractivos do polígono Lalín 2000. Non me fagan unha comparación deste cambio, porque salimos ganando, sí ou sí, para todos os lalinenses. E, bueno, o que dixo Compromiso nunha nota de que son unhas vellas naves forestais, hombre, non o sei. Non sei se son unhas vellas naves forestais. Aparentemente non o creo. Con este expediente, bueno, pois pasa a ser do Concello, como dixen antes, un dos edificios máis bonitos, máis de fachada de entrada a Lalín, son 800 metros cuadrados, volvo a repetir, nun entorno estratégico e integrados no tecido empresarial de Lalín, e cun tipo de construcción creo que nos pode vir ben para ver que posibilidades podemos meter ali. E, bueno, tampouco lles pido que nos feliciten por esta modificación, pero polo menos recoñezan que é un bo cambio o que se está facendo. Nada máis. Ben, Raquel, turno de intervención para o Bloque Nacionalista. Paco Vilariño, tes a palabra. Bueno, se agora este proxecto se avalía en clave de se un edificio é atractivo ou non, bueno, pois vayamos un tema de pasarela e ese o nivel que teñen vostedes, non? Mire, aquí é que vostede non é capaz de entender cal é o debate. O debate é que 15 anos despois, Lalín segue sin ter un edificio de medio rural única e exclusivamente porque vostedes non quixeron e negaron sistemáticamente, incluso chegándose a cargalo cando xa estaba conveniado e orzamentado o mesmo na época do bipartito, precisamente, insisto, por unha decisión do BNG. Mire, que é o que non entendemos? Que todos os anos, cando chegan unhas eleccións municipais, vostedes venden o mesmo. Iso que non entendemos. Ou non entendemos como aquí hai un desembarco sistemático, elección tras elección de conselleiros, prometendo o mesmo. Iso que non entendemos. Ou non entendemos que no 2011, por exemplo, o conselleiro de turno veña aquí a presentar o edificio de medio rural. No 2011 e no 2023 que vostedes volvan traelo aquí. Iso que non somos capaces de entender. Vostedes, de verdade, eu creo que vostedes, e con máximo respeto, faltaría máis, creo que tratan a xente de parva. Creo que tratan a xente de parva. E a xente de parva non ten absolutamente nada, de verdade. Absolutamente nada. Vote o que vote e teña a ideoloxía que teña. Vostedes votaron, insisto, sistemáticamente desde o 2009, levan
14 anos votando no Parlamento galego ano tras ano en contra de iniciativas do BNG para que este edificio de medio rural fose unha realidade. Este é o debate. Non querrán que nos consumamos droga dura, como é volver a este pleno, e non xa lle digo, como BNG, outra vez máis imos votar a favor disto. Pero non nos faga creer ou caer en que imos entrar nun debate como se isto fora unha novidade ou fora, desde logo, un edificio atractivo. Mire, isto xa pasou o tempo, en 15 anos, calquer goberno con un mínimo de responsabilidade faría que isto fose unha realidade. Vostedes teñen unha desesperación absoluta diante das próximas eleccións municipais porque non teñen absolutamente nada que venderlle á cidadanía. E volven outra vez máis, e é moi cansino e moi aburrido a falar do mesmo e a prometer o mesmo, e o levan no programa e traen conselleiro, e cambia o conselleiro, volve o conselleiro novo e volve a anuncialo, e despois teñen tanta jeta que, insisto, volven votar en contra todos os anos no Parlamento galego. Mire, xa está ben, vale? E se de algo, insisto, non pretenderán que aquí lle demos os parabéns por algo que, desde logo, unha radiografía do desastre de goberno que vostedes son e da forma que teñen, ademais de gobernar. Gracias. Ten turno para Mario López. Nós non estamos en contra deste proxecto, en absoluto. De feito, ímolo votar a favor, entre outras cousas, polo que dixen na miña primeira intervención. O PP de Lalín levaba no seu programa do 2007, do 2011, do 2015 e do 2019 o edificio de medio rural. Levan gobernando toda a vida. O edificio de medio rural sigue sin facerse. Pois ben, agora parece ser que están os cartos consignados e que se vai levar a cabo este proxecto, vai se licitar. Pois, benvido sexa. E miren, eu empecé dicindo que isto era un trámite administrativo, pero é unha chapuza administrativa. Chega moi tarde e a Xunta deulle moitísimo traballo mudar as oficinas que agora están na Rúa da Ponte polas vellas. Moito falar do rural, pero este proxecto sigue sin facerse. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para Rafa. Ten a palabra. Gracias. Señor Crespo, pode explicar isto, de verdad? Por que vostede di que vai estar o ano pasado licitado este proxecto por enésima vez en prensa e estamos a, creo que 24 de febreiro, e a día de hoxe entendo que están aínda con modificados porque o señor secretario di que agora, bueno, pois que está de acordo co que di a Consellería e que, lóxicamente, que o que prometeran que non pode ser e que agora parece ser que o que nos ceden é o edificio Forestais porque é precioso, bonitísimo, é unha maravilla e podemos facer ali un montón de cousas que aínda non sabemos que vamos facer. E eu, señor Crespo, quero lle preguntar, a 24 de febreiro do ano 2023, de quen é culpa de que non haxa un edificio de medio rural mínimamente decente en Lalín? É culpa do Partido Popular, a súa parte alícuota de responsabilidade xunto coa Xunta de Galicia, ou é culpa dos demais? Pregunto. Ata cando van a estar prometendo en bucle que vai vir aquí o edificio de medio rural en unhas condicións e logo fan modificados e din que van a vir en outras condicións? Quero dicir, a culpa de quen é? Vai asumir algún tipo de responsabilidade dicindo, pois efectivamente a Xunta de Galicia do Partido Popular, a inmensa maior parte dos anos, non cumpriu coas promesas que se fixo na Lalín, ou non cumprimos nos sucesivos programas electorais do Partido Popular prometendo o edificio de medio rural e a 24 de febreiro do ano 2023 seguimos sin ter licitado o edificio de medio rural? Van a facer algún tipo de autocrítica a este respecto? Cantos anuncios máis van facer en este sentido de aquí ao 28 de maio para intentar enganar non, sino que lles crean, porque eu non penso que vostede teña mala fe, pero sí que levará asco a súa sardiña de decir, vamos a prometer un edificio de medio rural, imos prometer que o CIS vai estar feito, imos ter pistas de atletismo. É dicir, vostedes cando van concretar algún tipo de proxecto dos que levan prometidos durante anos e anos? Digo, cando? E contésteme, por favor, de quen é responsabilidade, máis que do Partido Popular, que non exista un edificio decente de medio rural na comarca rural e gandeira máis importante de España, como é a comarca do Deza, especialmente Lalín,
e que non haxa a día de hoxe. É culpa de vostede, da Xunta, ou é culpa do resto de habitantes do Orbe? Se me pode explicar, eu agradezco moi moito. E estou convencido que están felices porque se ceda ao Concello de Lalín o edificio de usos forestais, porque é precioso, podemos levar algún tipo de premio de arquitectura, pero ainda a día de hoxe, creo que acabo de escoitar a súa concelleira decir que non saben que van facer ali. Bueno, a ver se o temos que facer outros. Moitas gracias. Ben, moi bons días a todos. Eu que lles pido é que, agora tócame falar a min, eu estuve tranquilo e respetuoso e pídolles o mesmo, mentes dura a miña intervención. De acordo? Gustaríame en xusta reciprocidade. Bueno, perdone, quere falar o secretario? Doulle a palabra. Pideu-mo ele, non quero que fale, pero pideu-yo ele, quero dicir. Dixo-mo o secretario que quería dar explicación, supoño que será a fío do que lle dixo o señor Pulle. César, tens a palabra. Sí, vamos a ver. Eu, en todo este expediente da cesión destas dúas parcelas, a Xunta de Galicia, a Consellería do Medio Rural desde o ano 2008, reafírmome, ratifícome, reitero todo o dito e o feito e o que está firmado. E non sei se hai algún verbo máis, en galego ou en castelán, no mesmo sentido. Desde o ano 2008, a Xunta de Galicia e o Concello pretendían construir aí un edificio do medio rural e a Xunta de Galicia, en contraposición, pretendía ceder un baixo de 161 metros cuadrados, un semisótano de 250 con 8 plazas de aparcamento. As dúas administraciones que tiñan vontade, do ano 2008 hasta hoxe, pois cambiou. Tanto a Xunta de Galicia como o Concello, prácticamente a iniciativa sempre a levou a Xunta de Galicia e hubo que cambiar o ano pasado, 2022, porque había un novo proxecto por dificultades técnicas e hoxe a Xunta de Galicia o que nos propone é que lle cedamos todo esa parcela, pero que non hai esas cargas, non hai esas cesiones ao Concello, ni do baixo de 161, nin do semisótano de 250 metros con as 8 plazas de aparcamento. Pero que a cambio nos ceden a construcción de Espodeza e o solar. Pois, pola miña parte, non hai nada que decir, non teño nada que decir, reafírmome, creo que axústase a dereito, e creo que desde a Secretaría non hemos cambiado absolutamente ni un ápice a intención, ao contrario, sempre fixemos todo o que nos mandou a Xunta de Galicia, e administrativamente non creo que se pueda atribuir á Secretaría ningún vicio, defecto ou dificultad para tramitar este expediente. Nada máis. Moitas gracias, señor secretario. A ver, espera. Señor secretario, eu non teño por costume entrar en debate con vostede, pero acaba de ratificar o que eu dixen no seu momento, que lle valía o acordo anterior da Xunta de Galicia, que a vostede lle parecía conforme a legalidade, e que cando a Xunta de Galicia modificou o acordo dicindo que o anterior acordo non podía ser válido, tamén lle vale. Non dixen ni máis ni menos que eso. Non, vostede di no informe, perdón, señor secretario, non entro en debate con vostede, digo que vostede di no informe que está absolutamente de acordo co que di a Xunta de Galicia, que é exactamente o contrario do que decía a Xunta de Galicia antes. É dicir, valelle o de antes e valelle o de agora. Non é valorativo, é absolutamente descriptivo do que estou dicindo. É absolutamente descriptivo do que estou dicindo. Válelle o de antes e o de agora. E eu non dubido que vostede diga que son legais os dous. Eu non dubido eso. Pero que di que lle vale o de antes e que lle vale o de agora non é unha valoración que eu faga. É a descripción dos documentos. Perdón, eu respeteille o seu turno de palabra. É a valoración. Non estou facendo unha valoración, estou facendo unha descripción da lectura dos documentos oficiais que vostede suscribe. Nada máis. Gracias. Bueno, dicíalles que, por favor, eu que lles pediría é que non me interrumpan porque neste tema pois quero deixar claras un posicionamento de como foi isto. Eu admito que a oposición, que sodes 3 contra 1, tamén xa fustes 4, ahora sodes 3, eu admito críticas á miña xestión e á do meu goberno, sin dúbida. Son normales por parte da oposición. O que non admito, señor Cuña, é que me diga que sou incompetente, porque poderei ser máis ou menos competente, pero dixo que era incompetente. Eso eu creo que non lle compra ninguén no pueblo. Pódenme acusar de outras cousas, pero de incompetencia creo que non, senón non teria posibilidade ninguna de estar aquí onde estou. Ben, recoñezo que me tuven que empregar a fondo para que saíra este edificio. Pero, señor Vilariño, sairá. E sabe unha cousa? Eu reto a que, como non vai sair, vostede terá a razón. Pero se antes do 28 a Xunta saca a licitación do edificio, xa non ten volta atrás. O edificio está metido nos orzamentos deste ano. O edificio
Este cambio sométese agora a información pública. Terminada a exposición pública, a Xunta de Galicia, teño o compromiso do conselleiro e sei que o vai a cumplir, saca a licitación. Por lo tanto, vai estar licitándose e vai estar prácticamente para axudicar no que toca cando sexa o día das votacións. Por lo tanto, xa non terá máis demoras. Mario, vostede, home, eu sei que vostede non estaba aquí e podo entender que poida decir que o señor Touriño fixo isto, etcétera, etcétera. Mire, o alcalde son eu e foi quen lle pidín eu. Por certo, eu tiño unha magnífica relación con Pérez Touriño, magnífica. Tamén con Anxo Quintana, pero con Pérez Touriño magnífica. E Pérez Touriño, cando lle pidín isto, nin siquiera falei con el. Pidinlle a Anxo Quintana. Pérez Touriño neste tema nin se enterou. Eu pidinlle a Anxo Quintana, que era o que levaba a agricultura, e quen se comprometeu nunha reunión no Concello Vello foi Anxo Quintana. Está aí a hemeroteca para velo. Por lo tanto, o Touriño chegoulle dado ali. Por lo tanto, os méritos para que nos ten. Pero sabe unha cousa, para que o bipartito nos prometer eso, alguén o tuvo que pedir. Porque na extensión agraria chovía. E, por lo tanto, había que facer un edificio. E eu pidín un edificio, que podían alquilar outro, como despois fixe a Xunta. Pero había que facer un edificio. Eu pedino e pacteino con Anxo Quintana. E logo pasou o que pasou, que non vou relatar toda a historia. O que sí é certo é que nos orzamentos da Xunta deste ano está un magnífico edificio que, máis con edificio medio rural, é unha delegación da Xunta en Deza, porque ali vai a idea que este todo o que ten que ver ca Xunta que este ubicado ali. E agora a Xunta dinos algo lóxico por parte da Consellería. Eu pidinlle máis servicios dos que hai. Entón non lle chega ao espacio do edificio. Non lle chega xa agora ao espacio do edificio para o que eu lle pidín que houbera ali dentro. E como non lle chega, dime, fannos falta os 100 e pico metros que tedes vos. E digo eu, conselleiro, pensando que eu xa non lle quería nada máis, porque vai meter máis servicios, xa diremos os que. Entón, houbera ayudado igual, vexe, o conselleiro, eu teño que defender a nosa parcela. Por lo tanto, se che deixamos os 100 e pico metros malos aparcamientos, que nos das a cambio? Pois algo que teña a Xunta. Entón, a mí ocurreuseme, Espodeza estaría na permuta? Sí. Bueno, pois cambiamos unha cousa que pode valer X por algo que vale como mínimo doble en valor económico. Como mínimo o doble. E o Concello de Alín vai salir ganando. Mire, a parcela que onde está ubicada a Espodeza vale máis que a parcela inteira que lle demos a medio rural, ali na zona da Viuda. Vale máis, solo eso vale máis. Por tanto, oiga, mire, non digan que é porque hai eleccións. É porque hai eleccións que sempre hai eleccións. Cando non son do Concello, son da Xunta, e cando non son do Estado. Estamos de eleccións diario neste puñetero país. Entón, mire, aquí non é que veñan conselleiros agora, sempre viñeron cando eu estuve, pero é que, Mario, eu recórdolle que, non, eso é o señor Vilariño, recórdolle que aquí os conselleiros, cando eu fui un alcalde, sempre viñeron en período electoral e preelectoral e non electoral. Foran de calquer partido, porque no ano 7, que me presentei eu ás eleccións, desfilaron por aquí os conselleiros do bipartito e vayan á hemeroteca, Por certo, co cabreo de algúns de ustedes. De ustedes que están aquí, non exactamente, pero de algúns dos seus partidos, sí. Por lo tanto, que sepan que aquí sempre desfilaron os conselleiros, sempre, foran do PP e foran do bipartito. Cando me tocou ir ás municipales co bipartito, viñeron por aquí os conselleiros. E senón, vayamos á hemeroteca e vémolo. Eu creo que non é creíble que vostedes digan que agora isto que traémolo a pleno non porque queiramos enredar, sino porque a nos convennos. A nos convennos porque imos cambiar 160 metros por algo que é infinitamente mellor para o caso do Concello de Lalín. Non hai dúbida ninguna. E, señor Vilariño, como non o imos facer porque é un enredo electoral, supoño que a Xunta, se o saca a licitación, empezan as empresas a facer ofertas para ese edificio fantástico. Espero que non digan que o que acaben eleccións que van paralizar o proceso de licitación. Só faltaría que dixeran eso. Pero mire, eu teño o compromiso de que cando... Perdón, eu dixenlle que eu escoiteinos a vostedes. Ben. Non me diga vostedes que por alusións deille o que quixo. Deille o que quixe. Ben.
Ben, eu non fago o que me dá a gana, eu só lles digo, a ver, cando vostedes piden un minuto máis, nunca yo nego. E agora, escoite, a ver, vou falar un minuto máis, vale? Un minuto máis. Poño aquí, aí van 2 minutos, falo un minuto. Está marcando, No, a ver, o que lle quero dicir é que este edificio é unha petición do alcalde Pepe Crespo a Anxo Quintana, a ninguén máis, nin siquiera o conselleiro medio rural daquelas. Anxo Quintana veo a Lalín e dixo que a capital agraria de Galicia que estaba en Lalín, salón de pleno, recibino cun gueiteiro solo e cunha... está aí a meroteca. Tiña unha magnífica relación con el, magnífica. E dixo-me que iba a falar con o conselleiro, eu non negociei nada co conselleiro, negociei directamente co vicepresidente. E o presidente Touriño enterouse cando foi para acordar a dotación do edificio. Agora, vaise facer sí ou sí. E tamén lles digo, e remato, e non quero dar máis explicacións, porque non as hai, que me tuven que emplear a fondo para sacalo adiante. Pero empleéme, e agora estou satisfeito. E cando lle digo que me tuven que emplear a fondo, entendan o que queiran. Porque é un edificio moi caro, empezou valendo 1 millón de euros, e agora por vale 3 e pico, non? 3. Non. Eu sempre me empleei a fondo, pero o edificio cando se iba a facer veu a crisis. Cando o edificio se iba a facer veu a crisis. Entonces deixámolo en stand-by. A crisis do ano 7 e do 8. Entón, cando veu a crisis deixámolo en stand-by. Pero aí está. Señor Vilariño, reto a que xa verá como antes das eleccións. No, pero vais estar licitando, pois xa non ten volta atrás, O edificio agora vai sí ou sí. Moitas gracias, vamos a votalo. Iba a consumir un minuto, consumiu os dous, mas a maiores... Non, xa que había unha amiga boa. Votamos. Arredemo para votar a favor tanta discusión. Votos emitidos 21, a favor 16, Partido Popular, PSOE e Bloque, abstencións 5 de compromiso, apróbase por maioría. Punto 5 é a modificación de crédito extraordinario número 1 do ano deste ano. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Sí. Sí. Xa está. Bos días. A finalidade desta modificación de crédito é para un expediente de emerxencia relacionado co acondicionamento e reparación da pista de acceso ao lugar de Acevedo, en Zobra. A Meixedo. A Meixedo de Porto Martín. Sí, ese é o tramo, pero o expediente, a denominación é así, Acevedo. Sí, despois o traxecto é o que dices ti, alcalde. Nada, non hai discusión ninguna, simplemente aclarado. Do que se trata é que, como todos sabemos, por condicións climatolóxicas do 31 de decembre a comenzos de xaneiro, pois nesa zona que estamos a describir, pois producíronse uns danos nesa vía do Concello de Lalín. Houbo outros danos en outras vías, pero da gravidade como esta, pois ningunha, que xa se foron acometendo esas actuacións, pero neste caso, pois, fíxose a valoración dese derrumbe e se considerou que era unha obra que había que facer, dado é a única pola que discurren para que poidan acceder a veciñanza desas aldeas. Entonces, mediante decreto, pois xa se tramitou este expediente.
ten un importe de valoración de 199.980 euros e ese é o importe desta modificación. Neste momento, xa o expediente, dado os antecedentes que figuran no expediente, xa se poderse tramitar por vía de emerxencia, xa se está levando a cabo previa adxudicación tanto da obra como da dirección e coordinación de seguridade e saúde desa actuación. Esta modificación se fixo ca baixa de dúas partidas, unha que fai referencia ao abastecemento domiciliario de auga potable e de instalacións en locais sociais, acondicionamento de locais sociais. Son dúas actuacións que estaban financiadas con préstamo e son dúas baixas que aparecen nesas dúas partidas. Nesta miña primeira intervención non teño máis nada que explicar. Gracias. Intervención? Non. Intervención? Alba ten a palabra. Ben, pois, bo día a todos e a todas antes de nada. Nós deste tema, estamos de acordo en certo modo. O que sí que creo é que non chegaríamos a esta situación se houbera feito as reparacións que se tiñan que haber feito antes. Eu lembro que no do ano 2020, en xullo, se non recordo mal, tivemos unha reunión coa veciñanza de Zobra e xa daquelas nos pediran o arranxo desta vía xunto con outras moitas demandas que nos trasladaron, entre as que está o socavón da curva, que ainda sigue estando no mesmo sitio, a pista que vai a Liñeiras ou a que vai a Irixo, que tamén seguen nas mesmas condicións, e creo que se daquela se houbera feito a reparación, pois ao mellor non estaríamos agora falando destas cantidades para facer a reparación. En todo caso, agora falan de que os danos veñen por as condicións climatolóxicas do 31 de decembro. Si é certo que houve un temporal bastante grande nesa data, pero non é menos certo que houve datas no ano 2020 nas que as condicións climatolóxicas foron peores, porque houve refachos de vento que superaron os 80 km por hora, que non os superaron o día 31 de decembro, e superaron os 50 litros por metro cadrado, que tamén os superaron o 31 de decembro. En todo caso, nós imos votar a favor porque estamos de acordo, xa estaba mal daquelas, cos temporais, pois acaba esmorecendo, e sería unha gota que colmou o vaso, por decirlo así, e creemos que se houbera feito daquelas, pois non chegaríamos a esta hora. E nada máis. Gracias, Alba. Palabra, non. Ti queres dicir algo? Eu creo que xa está todo dito. Alba, equivocaste, pero mira, non é que o temporal fixera mal na pista, é que se esbarrigou unha pista. E saiu na prensa. Esbarrigouse. Mira, o que vale os cartos é que a pista marchou en plano para baixo. Entonces, ali foi secar ao río, non porque polo temporal, sino porque, polo temporal choveu tanto que a auga levou un anaco de pista. E a pista está nunha curva, pero non é que estuvera deteriorada de vello. Ali non estaba nada deteriorado de vello, é que marchou en plancha todo un taluz. Home, algo deteriorada estaría, porque nós metimos un rogo de todo o que nos pediron os veciños desa pista no ano 2020. Pero non estamos falando do deterioro de baixo, isto non é un pavacheo da pista ni nada, isto é que ali o que costa os cartos é que nunha zona, nunha ladeira, que ten por abaixo algo de pedra, supoñemos, pois marchou todo en plancha e quedou a pista colgada. Pero é que eso non lle estou discutindo. Pero é que xa pouco son os cartos. Non é para bachear, Pero é que iso non lle estou discutindo. É que usted ten que escoitar un pouco máis. Eu entendo o que me quere dicir, pero non lle estou discutindo que costes os cartos. Eu estou lle dicindo que había unhos baches ou unhas deficiencias nesa vía xa fai 2 anos que nos mantivemos. Que ten que ver con este proxecto? É que este proxecto non é para arreglar esas deficiencias que vostede di. É que este proxecto é para arreglar o que se esbarrigou. Pero eu estou dicindo que ao mellor o que se esbarrigou é porque xa había unhas deficiencias anteriores. A maiores das condicións climatolóxicas que xa había. Mire, o día que se esbarrigou fomos ali, creo que todos os grupos políticos, pudo ir vostede tamén, e vio. Eu creo que fomos ali, eu creo que os de Compromiso foron ali, Medela polo menos sei que foi ali, Paco Vilariño non sei, pero supoño que tamén iría. E ti non fuches a única que non fuches. Se furas ali virías como marchou en plancha, como marchou o do tren. O do tren que se esbarrigou aí e que descarrilou o tren, pois tamén se esbarrigou. E entonces o tren descarrilou. Entonces a vía estaba perfectamente e esbarrigouse, estando perfectamente por culpa das condicións
Alba, non tes razón. Alba, non tes razón. Alba, non tes razón ninguna, sinto. Non tes razón ninguna. Votamos, por favor. Indo podes ir ver agora que está sin facer, vai no ver, porque vexas como marchou aquilo, que aquilo non ten nada que ver co mantenimento. Estamos votando, por favor. ...21 a favor, apróbase por unanimidade. Vamos co punto 6, que é o recoñecemento extrajudicial de crédito número 10. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Maripaz. Ben, pois este expediente, o primeiro que se trata de levantar o reparo, que está incorporado no expediente por un importe de 78.674 euros, que fan referencia pois a facturas de consumos eléctricos, tanto de Naturgy como de hidroeléctrica de Silleda. Este expediente, unha vez que se faga este trámite, que se faga o pago correspondiente, pois tamén se acorda o inicio de expediente para exixirlle a UTE formada por Acción e Alumbrados Viarios, que é a UTE que conforman a empresa de servicios enerxéticos do Concello de Lalín, porque a quen lle corresponde e a quen ten que asumir o pago, para que faga o reintegro deste importe. Moitas gracias. Non contén máis nada este expediente. Intervención? Que? Sempre son as facturas, sempre. Interves. Ten a palabra. Bueno, é moi bo que se conclúa este expediente dicindo que non ten máis nada este expediente. Eu, 3 preguntas, non? Como non ten nada, só fago 3. Que por que teñen que traer aquí o levantamento do reparo, se non ten nada, porque o teñen que traer aquí. Por que non sacaron ao longo deste mandato o concurso, e canto non sai máis caro, e me gustaría que como que falara a interventora ao respecto tamén destas preguntas, canto non sai máis caro os veciños e veciñas de Lalín que vostedes non sacaran a concurso precisamente este suministro, non? Gustaríame que me contestaran estas 3, xa que non ten máis nada. Alba, ten a palabra, Alba. Vale, nada, veñen aquí, estamos outra vez coa mesma, levamos 4 anos con este tipo de expedientes en riba da mesa, en cada pleno. Eu estou convencida, creo que non houve un só pleno no que non tivéramos expedientes de recoñecemento extrajudicial de créditos para votar ou para debater. Hoxe son 78.674 euros en enerxía. Por certo, tamén veo un decreto polo cal se pagaron eses 4.625 euros para o cocido dos gandeiros. Quería lembrarlo aquí. En fin, o caso, a falta de contabilizar as facturas reparadas no ano 2023, vou a dar un dato que creo que é bastante esclarecedor, e é unha cifra que vai dende maio de 2019 ao 31 de decembro do 2022, e creo que semellante cantidade pouca excusa ten, e é que son 10.683.246,12 euros en facturas nas que se saltan un ou outro procedemento. En cada cal vai dun xeito distinto, pero ningún seguindo as normas procedentes de contratación. E remato nesta primeira intervención. Grazas, Alba. Turno para Teresa. Bueno, bos días a todas e a todos. A min sí que me gustaría que a interventora sí que falara neste punto, que a señora concejala de Facenda girouse e dixolle que non facía falta a súa intervención. Da mesma maneira, sí, fixeches unha negativa ca cabeza, entonces eu interpretei de que non facía falta que falaras. Non obstante, nesta miña intervención sí que ven este expediente, porque non hai contrato da luz nos edificios públicos. En todas as instalacións municipais estamos pagando máis cara a luz. Isto supón un despilfarro cuantioso no caso de abonar estes suministros.
Cando houve o traspaso de poderes, dixémoslle que se adheriran á FEM, porque este contrato da luz a que lle fala sacouno cando nos tocou gobernar e sei da súa complexidade. Entonces, como se non o dabades sacado ou non o dabades priorizado, pois sería ben haberse adherido á FEM e non estaríamos pagando estas cantidades estratosféricas. A señora concejala olvidouselle dicir que priorizaron outros contratos e que non fixeron ese. Tamén se lle olvidou dicir que falta o informe. Eu gustaríame que tuveran un pouco de empatía e se este informe houbera vido no noso mandato, o que dirían? Porque aquí no informe da señora interventora pon que falta un informe e que por eso non se pudo iniciar o expediente de reintegro, pero sí que traen o pago destas facturas a pleno, co cual eso é unha xestión política que ustedes fana moi deficiente e a vista está con este expediente que levamos 4 anos traendo as facturas da luz e que agora que esténse pagando facturas e non se lle exixa a un técnico prioridade neste tema. Aquí vemos que hai un incumprimento flagrante na lei de contratos porque é un suministro de trato sucesivo co cual habería que habelo sacado, como vostedes saben, a maiores roza todo tipo de ilegalidade porque están facendo un fraccionamento contratual, sacaron unha S para o lomeado público e deixaron as instalacións, co cual queda en evidencia ese fraccionamento e ademais tedes que estádelas pagando mediante un contrato menor no que non se está beneficiando ningunha empresa local. É dicir, porque se eludimos a lei de contratos para beneficiar a unha empresa local, podo entendelo, pero é que neste caso non se está facendo nin eso. Para esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Señora interventora, ten a palabra. A ver se vos enterades de que... A ver se vos enterades que das a palabra solo desde aquí. Teño que explicarlle a algún concejal máis ou ao secretario da interventora que non primedes aí, que non vos dou dada a palabra. Ahora. Vale, en relación con as... Vale, agora sí que non foi culpa miña, Decir que en relación co que preguntaste desde se está pagando ou se podía haber algún tipo de bonificacións en torno ao tema da enerxía, dicir que estas facturas fundamentalmente o que veñen son as das instalacións eléctricas, que faltaría o procedimento, como indicou a concelleira, e sí que teño que indicar que a partir deste mes ata agora había unha especie de bonificación que sei que nos facía ao Concello e a partir deste mes van a vir as facturas un pouco máis encarecidas, en torno ao 20%. En relación ao feito de que se faga a contratación a través da FEN, é algo que dende a intervención sí que se aconsellou a concejala de Facenda, sí que entendo que en criterios económicos poidera resultar máis económico a corporación. Moitas gracias. O que quere dicir iso é que hasta ahora as nosas facturas teñen unha bonificación do 20%. A partir de agora non van ter. Entón, vamos a adherirnos provisionalmente ao convenio da FEN perdona. Nós estamos tendo unha bonificación do 20%, Estamos tendo unha bonificación... A ver, vamos a ver. Nós temos unha bonificación do 20%, vale? A partir de agora non a temos. Entón, vámonos a adherir ao convenio da FEN ata que saquemos o noso proceso. E mire, a nós podenos acusar de calquer cousa, menos do tema enerxético. Fixemos normais que en toda a vida todas as corporacións, incluídas as miñas, no forro enerxético. O forro enerxético solo do alumbrado público vai chegar en 4 anos, vai supoñer 2 millóns de euros. Para que teñan un dato, todo o que imos a forrar en luz nos 4 anos que ven chegan para pagar os terreos da Gran Plaza, que tanto lles preocupa. Por poñer un exemplo solo. Señor Vilariño, ten a palabra. Bueno, unha vez máis intervén sin ter a palabra, sin tempo, bueno, en fin. O de sempre. Quedoulle por non respostar unha pregunta, eu non lle entendín, que é a primeira das que lle fixen, que é por que ten que vir aquí o levantamento de reparo. Explícame de cerca. Espere, senón non se escoita. Ten que vir aquí porque é a normativa.
Estou dicindo eu. Por qué? Pero por qué? Porque non cumple, verdad? Hombre, pois un levantamento de reparo, o reparo sempre levantan porque non cumple. Se non se levanta ningún reparo. Entón, está vindo isto aquí porque vostedes están incumplindo a legalidade. Vale, están incumplindo a legalidade, claramente. E está saindo os veciños e veciñas de la lei. Pero por que quere darlle a voltas así? Estamos incumplindo a legalidade. Home, claro. Pero se fora... Entón é ilegal traílo aquí a pleno. Vostedes... Perdóneme, é ilegal traílo aquí a pleno? Que supón un levantamento? No, pero é legal levantalo, sí ou non? Entón, onde estamos incumplindo a legalidade? Onde estamos incumplindo a legalidade? Traémolo a pleno para que cumpla ca legalidade. Non están sacando a concurso algo que teñen obligación de sacalo. Que levan 4 anos, que levan 4 anos. Que vostede nos diga eso. En maio... Que faría vostede, que fixo vostede nos 4 anos? Eu pido yo mesmo que vostede pediu que me deixe falar. E depois vostede, eu creo que non interrompín en todo o pleno. E non prometo non facelo, pero de momento non o fixen. Mire, de verdade, vostedes saen moi caros, os veciños de Lalín, moi caros, en todo o que fano mal, de verdade, fano mal. E este é un caso que, desde logo, pois poden dicir... Pois sí, efectivamente, remata o mandato e non fomos capaces de sacalo, ou non quixemos, que é moito peor sacalo. E tamén terán que explicar por que non quixeron sacalo e a quen se beneficia directamente con esa decisión política de non sacalo. Porque aquí é máis que evidente que alguén se beneficia desa decisión política. Ou non? Non, claro, non se beneficia ninguén. Entón, claro, vostedes agora, despois de 4 anos, nos vamos a adherir a FEM. Pero é que, de verdade, é que é imposible ter un debate cun mínimo de rigor con vostedes, porque realmente das cousas que... Eu creo que hai debates que vostedes tiñan que empezar pedindo disculpas ou, polo menos, justificándose. E actúan como esa fuxida cara adiante que teñen, como a ver si cola. Pero, home, levamos 4 anos, pleno tras pleno, mes tras mes, co mesmo debate. É que, de verdade, vostedes acordan os circos que vostedes aquí montaban cando nos gobernábamos por chorradas. É que se teñen erguido facer, en termos políticos, o ridículo, largándose do pleno por chorradas. E nalgo que falamos de millóns de euros, é que esas risitas, é que é espectacular, miralos, é espectacular. Entón, home, a interventora está dicindo que non cumplen, teñen que traer aquí o reparo. Gracias, señor Vilariño. Alba, ten a palabra. Bueno, eu creo que non se ruborizan, ademais, é que teñen moito máis que dicir que non sempre. A min pareceme increíble. Incumplen a lei de contratos, sáltanse os procedementos como lle ven en gana, gastamos máis do que teríamos que gastar na maioría dos eidos, e ainda seguen coa matraca esa de cargar contra a oposición e ter máis que decir. É di Crespo, ata que saquemos o noso proceso. Pero cando vai salir ese proceso? Se estamos a 90 días das eleccións, se está rematando o mandato, que vai salir para o próximo, entón vámoslo prometer para o próximo. Home, a ver, eu creo que non cumprindo co procedimento da administración de preto de 11 millóns de euros, que se din rápido. Vamos a unha media de case 4 millóns por exercicio. Eu creo que neste eido, pois que non teñen excusa. É que non vale o de cargar sempre contra a oposición e a matraca esa de nós facémoslo porque temos que facer, eso xa non vale. 11 millóns de euros así non valen, non sirven, non teño nada máis que dicir. Gracias. Teresa, dé a palabra. A min doime que a adhesión á FEN veña 4 anos tarde, porque cando foi o traspaso de poderes indicamos que daba ese contrato para vencer e que o fixeran. Eso, para os que nos están escoitando, é tan sinxelo como para firmar un contrato por parte do señor alcalde, cunhas cláusulas determinadas que poderían ser negociadas e cunha vixencia en tanto en canto non se dirá sacado. Esta persoa que lle fala é moi consciente da complexidade deste contrato, porque sí que o fixemos e trouxémolo a pleno. Entonces, en aquel momento había tamén un atascamento nos servicios de intervención porque por cada CUPS viña unha factura. Entonces, eso era unha carga de traballo impresionante. Entonces, solucionamos eso, co cual sabemos do que lle estamos falando. A min pareceme grave que non atendan as indicacións da señora interventora, porque non é que yo digamos a bancada da oposición, é que a señora interventora no seu informe estalle dicindo que hai un fraccionamento do contrato. Ademais, asegúrolle que non vendan nin queiran tapar esta falta de xestión
dicindo que sacaron o contrato de alumiado público, porque asegúrolle que se nós tuveramos responsabilidade de goberno, faríamos exactamente o mismo, porque iso é unha subvención europea e nós houberámonos sumado ese carro e houberámoslo feito, porque é a responsabilidade como gobernantes. Entonces, non veñan vendendo nin querendo tapar unha cousa ca outra, porque estamos falando de cousas distintas. E aquí o que queda en evidencia é que 4 anos despois nin siquiera foron capaces de adherirse á FEN e hoxe encheselle a boca ao señor alcalde dicindo que se van a adherir a 3 meses das eleccións. A maiores dinos que se están beneficiando dunha rebaixa do 20%. Non, están pagando a enerxía moito máis cara que se estuveran adheridos. E agora, para o mes que ven, un 20% máis, co cual están despilfarrando cartos públicos e a súa responsabilidade é xestionalos. Nas súas casas non fan eso, pois isto é o mismo. A xestión dos cartos públicos débese facer como nunha empresa e debería haber responsabilidades nese sentido. E se non, tamén, decía yo moi ben o señor Paco Vilariño, tiñan que vir aquí e o primeiro que tiña que facer na súa intervención a señora concejala de Facenda é pedir disculpas por non haber traído este contrato ou darnos unha xustificación de por que non o priorizou. Porque da mesma maneira que saliron outros, pudo haber priorizado isto, que supón unha cuantía moi importante nas arcas públicas. Entonces, en vez de facer eso, dá a fuxida e non se ruboriza con nada. Nin di a previsión de cando iba a ter previsto facelo, 4 anos despois. Entonces, eu creo que nese sentido, pedir unha disculpas e asumir un erros, pois estaría ben. Moitas grazas. Eu creo que eu non me expliquei ben ou vostede non me quixo entender. Miren, vostedes pintan a cana verde con un tema que é xusto ao revés do que vostedes queren vender. Mire, se alguén fixe unha gestión modélica no que toca a forro enerxético fomos nós, non vostedes. Vostedes en Catrano fixeron cero. Cero. Teresa, cero. Cero, fixeron cero. Nós en Catranos conseguimos unha subvención, en 4 anos, nada máis, conseguimos unha subvención de 6,5 millóns de euros. 6,5 millóns de euros. E fixemos a obra. Estamos aforrando do orden de 500.000 euros ao ano con respecto ao que tiñamos de vello. Encima puxo o alumbrado todo novo. Sabe unha cousa? Que en 4 anos que dura un mandato vamos a aforrar 2 millóns de euros de fondos propios. No seu momento non quitamos o dos edificios e quitamos solo o do alumado público porque os técnicos da casa no contrato non nos deixaron meter os edificios públicos. Ni intervención ni secretaría. Porque dixeron que esa subvención era só para alumeado público. Entón non se meteron os edificios públicos, que era o que queríamos nós como goberno. Ao mesmo tempo estivemos esperando por Cuidae, dixeronnos que iban a sacar unha línea de axuda tamén para os edificios, que non a sacaron. E como non sacaron a línea para os edificios e despois dixeron que iban a sacar, pero para concellos de 20.000 habitantes, é polo que iniciamos un proceso no que estamos agora e que estamos prácticamente co pliego acabado, para facer o que fixemos co alumbrado público, co alumbrado, ca enerxía dos edificios. Exactamente igual. E temos un estudo de que se van a forrar do orden de 400.000 euros, sin ninguna subvención. Vamos a instalar nos altos dos edificios placas fotovoltaicas, nos pabellóns, no auditorio, etc. Por lo tanto, estamos preparando un concurso donde os datos técnicos nos dicen que vamos a forrar sobre 400.000 euros ao ano. Nesa parte. Por eso non se sacou antes, porque nós estábamos esperando por unha subvención do IDAE que ao final só a sacaron para os concellos de menos de 20.000 habitantes. Perdón, de menos de 10.000 habitantes. Entón, como non a iban sacar, por eso, aínda sin subvención, tiramos para diante. Eso é a verdade absoluta do tema. Por lo tanto, non nos digan o contrario do que é. Se alguén se preocupou por facer con mayúsculas aforro enerxético, foi este goberno. E, por certo, conseguiu-no. De entrada, como lle digo, sobre 500.000 euros ao ano aforramos con respecto ao que tiñamos. Encima puxemos todo novo. Os cuadros están todos novos, que non eran menores, cos cuadros, algúns deles estaban medios puenteados. Os cuadros puxéronse todos novos e as luminarias puxéronse todas novas. E encima o mantemento leva unha empresa e a enerxía pagan a eles. É dicir, se algún día está alumbrando unha luz que non debera, que na pague a empresa, non o paga o Concello de Lalín nin os veciños de Lalín. Vamos a votar. Por alusións, eu xa ches contestei. Pero por alusións, pero por favor, alusións, eu non aludín a ti para nada. Eu simplemente dixen que nós fixemos unha gestión con mayúsculas. Pero se queres decir algo non teño inconveniente.
Teresa, eu non teño... É que anulei o sistema, pero fala sin megafonía, porque agora non dou volto atrás. Tere, fala sin megafonía, porque non dou volto atrás. Teño para votar. Eu entendido perfectamente. Estamos falando de dos contratos distintos e non veña dicindo que aforra 4 anos. Porque, recórdolle, entrou en vigor a día 1 de novembro do 21, o cual só leva un ano de aforro. Xa, non, pero eu digo... Perdóname, pero é que me entendiches mal. Eu dixen os 4 anos que van vir. Os que veñen. A corporación que colleu o Concello a partir de maio vai ter 2 millóns de aforro nos 4 anos. Vamos a ver. Eu estou dicindo que aforramos medio millón ao ano. Entón, os 4 anos que veñan, eu refiro aos 4 anos que veñan. Bueno, quero... A ver, levamos aforrado máis porque 6,5 xa nos dou o Estado. 6,5. Como a todos os concellos que fixeron as cousas ben. Como a todos os concellos que fixeron as cousas ben. Porque sabe unha cousa, moito non llo deron, deron a uns cuantos. Votamos, por favor. Votos emitidos 21, a favor 11, en contra 5 do PSOE e do Bloque, e abstencións e compromiso outras 5. Queda aprobado por maioría. Vamos co punto 7. O punto 7 é adhesión do Concello de Lalín á declaración sobre a defensa do cielo nocturno e el derecho a la luz de las estrellas. Declaración de La Palma. Isto chamas así porque é unha cousa en castelán. E isto ben motivado fundamentalmente por don Ramón Aller, pola súa figura, e polo que queremos ser destino Starlight. Ten a palabra a concelleira de Cultura, Begoña Blanco. Moi bons días a todos. Nada, isto simplemente como vos dixen nas comisións, pois é un paso máis que temos que dar desde ese contrato que fixemos en abril do 22, fixemos un contrato ca empresa Cidmaga para que nos fixera as xestións para colocarnos como destino Starlight a nivel España. A día de hoxe hai 33 destinos Starlight en España e solamente 3 en Galicia. Creemos que ahora mesmo o astroturismo está en pleno auxe, desde logo é algo que queremos aproveitar, posto que, como dicía o alcalde, a figura de don Ramón xa nos dá bastante potencial. O noso observatorio tamén foi o primeiro construído a nivel privado, a nivel Galicia. Entonces, sumando todo iso e colocándonos como destino Starlight, daríanos bastante potencial. Ese contrato con esa empresa do 2022, para un pouco explicarvos como é os pasos, pois ese contrato fíxose con esa empresa para que fixera todas as xestións ca fundación que dá ese estatus de destino Starlight. Fixo distintas observacións astronómicas e meteorolóxicas, tamén se encarga de facer os pagos directos coa fundación, está tamén encargada de facer distintas informes, e xa fixo 3 deles, e tamén ten que facer unhas sesións astronómicas públicas gratuitas para a xente no noso observatorio, que a última fixose a semana pasada. O luns mesmo van a volver aquí a Lalín e te acompañarémolos en distintas observacións e distintas medicións que están facendo, xa están a piquiños de rematar, pero antes teríamos que adherir a esta declaración da Palma para que, e pasarlle esa acta que saia da votación de hoxe, para que poder dar o último paso, que xa sería que non lo concedan ou non. Entón, como dicía, estamos moi interesados en facer esta xestión, estamos facendo todos os movimentos necesarios para conseguir ese destino Starlight e colocarnos no mapa a nivel turístico como un punto máis. Nada máis. Perdón, intervención neste punto, señor Vilarín, ten a palabra. Non. Intervención neste punto, Soe. Mariluz, ten a palabra. Bo día a todas e todos. Vimos que era para conseguir a certificación de municipio Starlight e conseguir o destino turístico, aproveitando as circunstancias do Concello. E nos vemos que está ben, que o Concello ademais ten boa situación e que hai que aproveitar toda a opción de turismo. O que esperamos con isto, aparte de para poder ver as estrelas, é que sirva para que se dé conta a xente tamén da contaminación lumínica que xeramos,
que é moi perniciosa. Na declaración da Palma que estivemos lendo, principalmente o que se ve é na parte que nos afecta a nós a contaminación lumínica. Pero desde o Concello, aproveitando isto, tamén se pode intentar xerar información sobre toda a perda de biodiversidade e como lle afecta aos animais esta contaminación, desde aves, desde anfibios ou mamíferos, como algúns exemplos. Apoiamos totalmente esta adhesión e iso, que sirva para que informar de que a contaminación lumínica é unha contaminación silenciosa, pero é bastante importante, e aproveitar este tipo de turismo que suele ter unha alta conciencia ecolóxica e que visitará máis destinos. A única dúbida que se nos xenera é que non se di en ningún momento na documentación cal sería o custe económico desta adhesión e de todo isto. Moitas gracias, Mariluz. Turno para compromiso non fala. Ten a palabra de novo Begoña Blanco. Xa estou. Sí. Mira, directamente o custe económico é o que fixemos no contrato de abril, que o teño aquí, foron en total 14.995 máis IBE, foron ese o custe total, xa incluídos as observacións que teñen que facer obligatorias, os informes, os pagos directos á Fundación e tamén todas as xestións administrativas. En canto a contaminación lumínica, xustamente nos lugares onde se está a facer esas medicións non pode haber contaminación lumínica. Somos conscientes de que cada vez máis, e que é certo que hai moita contaminación lumínica e por iso tamén queremos preservar xusto eses sitios para que non haxa. Pois moitas gracias. Dicirlle a Mariluz, que foi a única que interveu por parte da oposición, que non mo tomes a mal, pero pero poderei intervir. A ver, non mo tomes a mal, xa damos por sentado que... A ver, non sabe o que vou dicir, Román. A ver, Román, porque dixo que a contaminación lumínica que é un problema para os destinos Starrail, certo, pero desde o Concello de Lalín fixemos os deberes. Aquí sabe que había globos que alumbraban para todos os lados, foron suprimidos por todos os globos que había en Lalín. Todo o alumeado público de Lalín alumbra para baixo solo e con focos LED, que é o que realmente pide. Por lo tanto, non hai un solo foco no rural noso que non alumbre como manda a Santa Madre Iglesia para o destino Starlight. Entón, nós fixemos un esforzo pola nosa parte. Outra cousa é os concellos de arredor, que yo haberá que pedir que, por exemplo, nas zonas de observación, hai algunha contaminación de algún concello cercano que haberá que pedir que poñan luces LED. Supoño que o farán, porque na zona de observación que buscan, que é na zona de Alvarellos e na zona de Pardesoa, pois temos algún concello cerca e que ten bastante contaminación lumínica, pero a parte do Concello de Lalín está arreglado. E logo o que te dicía que me perdonaras é porque me viñaches a idea, ti sabes que eu son moito de cousas que me pasaron, de historias que me pasaron, é que mira, cando cheguei aquí á alcaldía, cando cheguei a ser concejal no ano 87, con Pepe Cuña de alcalde, puxeronlle a luz a Pardesoa. E eu era concelleiro, e fomos ali. E sabes o que nos dixeron? Isto da luz é un vento moi bon, porque agora hasta as galiñas poñen de noite. Deixabanlle unha luz prendida no galiñeiro e as galiñas poñen de noite, porque non había luz eléctrica. Fíxese que non hai tantos anos, hai 35 anos. 35. Pois ainda había un pobo que non tiña luz eléctrica, que era Pardesoa. Non tiña luz eléctrica, que parece que estamos falando do Pleistoceno e non. Estamos falando de hai 35 anos, 36. E non había luz eléctrica. Entón veume, por iso lle dicía que me perdonara porque usted mencionou os animales. A ver, os animales, ahora temos un papanatismo cos animales, Mariluz, que eu non sei se é cousa ou dos biólogos ou de quen é a cousa, pero agora resulta que agora os novos fillos do século XXI son os bichos. Concho, a ver, os novos fillos do século XXI son homes de carne e oso, son rapaces e rapazas, vale? Non son bichos. Porque non son bichos, non, que non son bichos. Que non son bichos. Agora dá a sensación de que os fillos son cas e gatos. Non, os cas e gatos non son fillos de ninguén. Son fillos de gatos e de cas, pero non son fillos de ningunha persoa. Os cas e os gatos non son fillos de ningunha persoa, pero son os fillos do século XXI.
deixémolo aí. Solamente que hai un estudio vergoñento, que onte escoitaba eu no medio de comunicación, vergoñento, que di que cando alguén vai ao supermercado a comprar, cómpralle máis calidade a mascota co fillo, porque agora resulta que as mascotas xa teñen paté de salmón que non sei canta, dicir, cómpranlle. Por lo tanto, oye, un respeto para os animales, que sí que hai que ter, pero non pensar que os animales, a ver se agora se van a estresar ca luz, Mariluz. Os bichos ca luz non se estresan, non teñan medo que non se estresan. Os bichos ca luz non se estresan, algo que se estresen algo. Ti dixeches que se estresaban. Dixeches que se estresaban ca luz. O dos animales é unha cousa. A ver, ten que ter un tente. Votamos, pero non me vai este cacharro. Non dades votado, non? Votamos, por favor. Non vai a votación, non? A ver, Biz. Dei aquí a votación. Non, aquí non vota, non vai. Ir a receso. No, a detener xa e a ver se colleu, se xa votaron todos. Guardando votación, pero non guardou nada. Oye, en vez de echarche os chistes, que pasa? Que agora tamén entran as vacas en danza. Tamén os becerros son fillos de personas, son? A ver, non votou Cesario, nin Karen. Non, pero aparece aquí. Pedimos segunda votación. A ver, votamos a segunda votación. Vamos a votar. Segunda votación. Votamos ahora como segunda votación. Votemos, por favor. A ver, votade todos. A ver se vai agora. Tampouco vai. Pero votade, que despois queda reflejado aquí. Votade. Votade todos. Karen, incluída ti. Sí, pero sale aquí. A ver se sale aquí e se lleva para o secretario. Votade todos, por favor. Estamos co destino Starlight. Votastes todos, que eu non estou vendo agora aquí. Eu aquí non vexo nada. Bueno, pero agora o darlle a detener votación, poida que salga. Guardando votación. Agora sí. 21 votos emitidos e 21 a favor. Unanimidade. Mira, están 21 emitidos, votos emitidos 21, 21 a favor. Apróbase por unanimidade. Oixe, mira que aí falla algo, mira aí. Imos co punto seguinte. O punto seguinte é moción do Grupo de Goberno para solicitar ao ADIF a mellora das infraestructuras ferroviarias ao seu paso por la LIN. Ten a palabra Pablo Areán. Bos días a todos. Como ben saben, nas últimas semanas producíronse dous accidentes de descarrilamentos de trens na comarca. Un era un tren de viaxeiros, outro era un tren de mercadorías. Os dous foron por desprendementos de taludes laterais. Nestes accidentes, os danos materiais foron realmente considerables e, por fortuna, e só por fortuna, os danos persoais quedaron en feridas leves. Non quero botarlle a culpa a ninguén, porque non é cuestión de botarlle culpa a ninguén, pero parece que todo isto non pode ser froito da casualidade. As abundantes choivas, evidentemente, tiveron moito que ver nesto. Os terrenos enchoupados, encharcados, a cantidade de agua que esvaraba polas ladeiras, o frío intenso neses días, sobre todo no caso de Lalín, que había unhas xeadas potentes e moito xeo, fixeron que a propia auga do interior da terra reventase a terra por dentro e fixese máis débil. Incluso a propia antigüedade do trazado, que recordemos que ten máis de 65 anos xa construída. Incluso hai quen di que pode ter que ver moito con isto. Eu descoñezo, non son un experto no tema,
pero o uso de herbicidas ao longo de todo o percorrido, de forma xenérica, pode ter debilitado tamén o terreno, porque matando as plantas, as ervas, reducimos a cantidad de auga absorbida e as raíces que penetran na terra que fan como de amarre. Non o teño claro, teño que dicilo tamén porque eu estive no momento do accidente aquí en Lalín e toda esa beira estaba chea de plantas. Entonces tampouco teño moi claro que isto sea así, pero bueno, hai xente experta que parece que opina sobre ese sentido. O que sí que non ofrece ningunha dúbida é que existe unha falta de mantemento e un certo descoido en todo o recorrido. Entonces, en resumo, que é o que temos? Un servizo, unha línea ferroviaria, temos 2 accidentes en moi pouco tempo, un deficiente mantemento, que temos claro que é así, e temos unha empresa encargada deste mantemento, que é Adif. Isto é o resume do que temos ahora mismo. Por iso, queremos exixir precisamente á empresa mantedora do servizo, que é Adif, que tome as medidas oportunas para correxir, examinar esta situación destas ladeiras para intentar revertir a situación o máis rápido posible e intentar evitar males maiores. Compre recordar que xa se teñen realizado a propia Adif diversas comunicacións. Pediuselle o arranxo das vías laterais de servizo para que utilizan para o mantemento das vías do tren, pediuselle o arranxo de puntos en concreto que están especialmente máis deteriorados e con risco importante de desprendementos, como é o caso do camiño de Costolla en Vilanova, onde xa o Concello fixo o seu traballo, a parte que nos correspondía, que era sinalizar, marcar, restringir o tráfico, para evitar males maiores, ata que a Adif tome as medidas definitivas que solucionen o problema. Este é un camiño moi usado polos veciños, tanto para labores agrarias como para incluso ocio, camiños, camiñando, en bicicleta, correndo. Levamos requerindolle isto a Adif xa en diferentes ocasións. De feito, van 2 mocións que se presentaran aquí a pleno no 2021. Non obtivemos todavía resposta a ningunha delas. Vamos a ver, necesitamos buscar unha solución rápida. Xa sei que agora me van a decir tamén, a raíz da anterior moción, o punto 5, que tamén houve desprendemento no camiño aquí en Lalín, sí, pero que nos actuamos ao momento. Estamos precisamente hoxe traendo aquí unha moción para apartar cartos para solucionar isto, ese é o que queremos. Non queremos buscar culpables, queremos buscar, en este caso, solucións. O Grupo de Goberno tamén contactou cos responsables de Adif na zona, enviámosles unha carta, explicámoslle cal era a situación e requerímoslle que tomasen medidas o máis rápido posible para solucionar este problema, para revertir esta situación. Entendemos que de non apurar a solucionar este problema, o risco de que se sigan producindo desprendementos seguirá sendo cada vez maior. Ao fin e ao cabo, pois o que queremos evitar son perdas de vidas humanas e os menores danos económicos para o sector. Por este momento, deixo aquí, entonces. Moitas gracias. Moitas gracias, Pablo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Paco Vilariño. Bueno, eu creo que o único concelleiro de todo o Estado que coñece no Goberno do Estado debe ser a Pablo, porque cada moción mensual é sobre o Goberno do Estado. Cal é o problema? Que se gobernaran vostedes, seguro que non pedían o que están pedindo. Nós ainda ximos... Nada. Nós ainda ximos votar a favor, pero, claro, é unha pregunta só. O Adif fai un mantemento distinto ao que facía cando o PP gobernaba Madrid? Eu sei que non. Sei que non. Polo tanto, home, o problema cando chove é duns, cando lle afectan a vostedes valelle de excusa, cando lle afecta a outras administracións non. E eu, efectivamente, penso que hai que ser serios e preocuparse xa non por cuestións materiais, que tamén faltaría máis, pero sobre todo por cuestións que vostede mencionou con acerto, por cuestións debidas que non hai xa que lamentar nunca. Pero, insisto, a min isto me parece, bueno, cubrir o expediente, vir aquí con unha moción, pero realmente, eu de verdade, eu creo que
estas cousas aquí non valen absolutamente para nada. Gustaríame que trouxeran algunha vez algo que, desde logo, tivera máis xestión política e non unha mera declaración de intencións, non? E nada máis, insisto, nós imos votarlle a favor, pero, bueno, todos os meses é unha moción sobre o Estado, podían variar algo, non? Gracias, Paco. Ten a palabra Mariluz. Vale, hai un deterioro das vías, hai accidentes que o están demostrando, e que fai falta un maior e un mellor mantemento. Vale, entendemos a xustificación da petición e non nos doen prendas en votar a favor. Non vou ir, como acaba de dicir Paco, ainda que tiña toda a razón, de quen goberne en Madrid ou non me vou meter a eso, é algo que fai falta, pídese. Sempre andamos pedindo ao Goberno Central a ver se conseguimos algo. Só quero facer un comentario que me fixo moita gracia da exposición de motivos. Agora aludes a Antonio Presas como citaches ti agora, xente experta na exposición de motivos xeógrafo, e opinades que ten moita relevancia o que el di sobre os herbicidas que afectaron os derrumbes. Pode ser certo, non me acerquei á zona, probablemente sexa verdade. Simplemente se nos fai curioso que agora si o citades como un gran experto, cando co tema do Carballo de Bermés, co tema do cemiterio de Barcia, co tema da piscina fluvial de Vilatuxe fai 2 anos, aí non se lle fixo ningún caso. Incluso casi se lle ninguneaba de que non tiña moitos conocementos. É curioso como Antonio Presas vale para uns casos e para outros non. Nos reiteramos que imos votar a favor e que non nos doen prenda nesta votación. Moitas gracias, Mariluz. Turno para compromiso. Miguel Medela ten a palabra. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, pois, a moción hai 2 puntos, un que non ten sentido ningún, trela a pleno, outra que xa fixeron algún traballo e estuveron mandando informes ao ADIF solicitándolle pois o acondicionamento e que estean mirando o tema tanto das pistas como dos derrumbes que están tendo, non? Iso sí que me fai gracia que agora sí que é o mal estado, é a causa do mal estado, do mal mantemento. En cambio, non é por culpa do temporal, non? Como lle dixeron a Alba, a pista de Zobra caeu por moita auga, resulta que o do Adif cae por mal mantemento. Logo será a pista de Zobra tamén será por mal mantemento, e máis, se xa lle dixeran antes, pois é o mismo, unha cousa que a outra, non? Despois tamén, como dixo Mariluz, pois sí que é curioso que neste caso sí que lle fagan caso a Antonio Presas sobre o que di. Eu tamén o creo, eu creo que tamén parte de botar tanto sulfato e as partes esas, pois sí que fai, ao final fai que quede todo sin resistencia, non? Pero é ben certo que Antonio Presas só lle fan caso cando ustedes lle convén. Cando non lle convén, pois non lle fan caso, non? O sea que tamén é gracioso que di co tema de Zobra é di usted que lle gusta buscar solucións antes de, non, pero o tema de Zobra vai despois de, o tema de Zobra é despois de, vanse gastar 200.000 euros despois do derrumbe, non é antes do derrumbe. E nada, para agora mesmo nada máis. Gracias. Turno para Pablo. Vamos a ver, o mínimo que lle temos que pedir a ADIF, neste caso, que é a empresa responsable deste mantemento, é que para ter un servizo moderno ferroviario é que ter un mínimo de seguridade. Como digo, non é cuestión de buscar culpables e de buscar a ver quen é o que fixo as cousas mal. É cuestión de buscar a solución. Nos estamos preguntando, xa non me quero meter nesto, hai un problema con os desprendementos, hai que buscar unha solución. Así como a nós actuamos rápido no tema da pista, tamén lle pedimos a ADIF que actúe da mesma maneira. Parécenos o lóxico traílo aquí e que entre todos, unánimemente, votemos a favor desta moción para entre todos deixarlle constancia de o que pensa o pobo de Lalín e para que realmente teña un pouquiño máis de forza esta intervención.
Sí que é verdade, pode ser que nombrarase a unha persoa que eu non quixen nombrar ahora mismo no pleno na exposición de motivos. Incluso hasta podo pedir perdón por nombrar a unha persona que ao mellor non debía estar nin este pleno. Pois pídolles perdón porque aparezca ese nombre aí. De feito, hasta ahora mismo, na miña exposición, eu digolles a miña opinión, pode ser moi importante que ese herbicida este afectando, pode ser que sexa verdade, de feito non o dubido, pero tamén é verdade que nese desprendemento había vegetación e onde está o camiño que caeu tamén había vegetación. Entonces, vamos a guiarnos polas opinións de expertos, vamos a coller todas as opcións, faleilles da cantidade de auga, do xeo, da conxelación, faleilles dos herbicidas, é dicir, hai unha serie de circunstancias que están afectando a eso. O que non cabe dúbida é que se pode mellorar no mantemento desas pistas, neses laterais, neses taludes. Eso é o que nós estamos ahora mismo aquí reclamando e esperamos que unanimemente nos apoyen, como tamén nos teñen apoiado nas últimas mocións neste sentido que se presentaron no Concello. As vías teñen máis de 65 anos funcionando, entonces ese mantemento que antes tiña un custe, unha periodicidade, pois, co paso dos anos, pois, ten que se facer máis exhaustivo e ter uns controles moito máis serios. É lógico que hai 20 anos o mantemento pois tuvera que ser menos do que ten que ser agora, que está todo moito máis deteriorado. Eu estiven con varios compañeiros nese accidente. A verdade é que a situación foi realmente dantesca. O propio conductor co que tuvemos a oportunidade de falar nos decía que realmente el entendía que volver a nacer, que aquelo fora unha suerte increíble, que tuvera a suerte da súa vida de que non lle pasara absolutamente nada. Detrás del había un montón de vagóns, por sorte baleiros, en forma de acordeón, un amasixo de ferros que aquelo non tiña nome. Se chega a ver pasaxeiros aí podía ser realmente increíble. Entonces, estou seguro que, bueno, eu non o quero, por descontado, o meu grupo non o quere, estou seguro que todos vós tampouco o queredes, todos vostedes non o queren, non queremos cargar, por non ter feito nada neste sentido, non queremos cargar nas nosas conciencias con calquera cousa que puidera pasar que fora moito mal. Termino o tempo. Ben, negociar coa DIF é sempre complicado. Dou palabra de honor. Hai 4 anos, salvo o primeiro ano de pandemia, empecé a negociar a escombrera do AVE. Creo que imos chegar a un acordo, creo. Por principio. Ahora, arréndanoslas por un precio, digamos, razonable. Vou intentar baixar ese precio porque algunhas necesitámolas e quero arrendarllas. Non todas, porque as todas, algunhas non valen pa moito, pero a DIF tenas a monte totalmente e non as podía ter a monte, tiñas que telas perfectamente rozadas. Hai xestas máis gordas que a min. E que vale desbrozalas, pidín presuposto para saber, por si nos quedamos con algunha, 1.000 euros hectárea. Más menos, fixadevos como está aquelo. E o DIF, que é un organismo moi hermético e moi difícil de negociar con el, pois bueno, ainda había ali unha valedora. Señores do PSOE, eu reprocholles aquí públicamente que vostedes non dixeran nada do cese fulminante de Pardo de Vera que valían por 3 ministras. Por 3 ministras. E por un problema de celitis da ministra, cargouse a millor que tiñan no departamento. A millor. Competente, técnica, pero claro, como ás veces iba por aí e abría a boca algo máis da conta e parecía que facía de ministra, pois os celos existen e se la cargou aproveitando que se cargaba tamén o do ADIF polo tema de que os 3 non collían polo burato. Home, eu non sei se a Pardo... Non te estou dicindo eso, eu estou dicindo que por... Vamos a ver, perdona, por favor, a ver, por favor, Pardo de Vera foi unha persoa que estuvo ás miñas órdenes na Diputación 6 meses. Pardo de Vera foi a jefa provincial de Vías e Obras na Diputación cando eu era vicepresidente encargado de Vías e Obras. Conozco perfectamente. E sei que é competente. Outra cousa é a parte política, porque ao mellor fixe algunha cousa que ao PP non lle gustou, etc. Eu digo que por parte do PSOE galego vostedes non teñen o que hai que ter cando cesan o activo máis importante que tiña o PSOE en Madrid no Ministerio. E agora ven un catalán para o sitio dela. Ven un catalán. Sí, pero tiñan que telo, porque esa señora é de Lugo. É galega.
e que eu saiba era competente. E o PSOE non dixo nada, non dixo nada. O PSOE de Galicia non dixo nada. Caladiños como zorros. E sabe unha cousa? Desde logo, eu si o diría, si estou no vosso sitio, sin dúbida. Si se cargan a alguén, inda que fora o meu partido, si se cargan a alguén que eu considero competente e que é galego, porque mirade, que queiras que non, ela coñecía perfectamente o AVE, mellor que a ninguén, porque estuvo aquí en Lalín traballando nas empresas que estaban facendo AVE. Logo despois levaron a po DIF, estuvo no DIF. Despois, entón, a ver, eu creo que foi un cese fulminante, Eu non a puxen nunca a parir a esa señora porque esa señora axudoume a desatascar o puñetero polígono industrial. Esa señora axudoume a desatascar o papeliño que estaba en Fomento, infernal, en Fomento, e que non daban o chismese. E déronolo. E chameina e déronolo. Por tanto, estou contento con ela. Eu estou contento con ela. Pero que ten que... Non ten... Pero... Que ten que ver o touciño coa velocidade? Perdóname, porque eu estou reprochando aos do PSOE vostedes que non teñen o que hai que ter como grupo político porque non abriron nin a boca en Galicia. É unha vergoña que o PSOE galego non abrira a boca por cesar o activo máis importante que tiña Galicia en Madrid. E vostedes teñen, e eu recrimino-llo públicamente, porque vostedes teñen que defender a Galicia, e non que veña un catalán po sitio, con todos os respetos, que pode facelo moi ben, pero ele era competente. Eu reprocho-llo. A mí non me vai costar nada da vida interna do PSOE. Eu non me costa nada, a mí non me costa nada que non o fixeran. Eu que digo é que cando un ministro cesa a alguén, pois, en este caso, eu creo que sin moita culpa, pero, bueno, en todo caso, ustedes saberán, a min pareceme mal que un partido galego non defenda aos seus, como se alguén do PP galego estuvera en Madrid e o cesaran. Pois oiches, por no teu sindicato nin che conto, Pois no teu sindicato e na túa casa tampouco nin che conto, Román, nin che conto. No teu sindicato sí que teñen que rascar. No, perdón, a moción era do grupo de goberno e eu son o que cerra os debates, Pero vamos a ver, eu teño unha intervención cando termina un punto e podo dicir o que queira. Eu non podo fazer o que me dá gana, pero dicir o que me dá gana, sí. Eu son dono das miñas palabras. No, pero eu non fago o que me dá a gana, eu só digo o que me dá a gana. Só faltaría. Pero é que cando acaba unha moción eu teño dereito a falar, non sei se o sabes. É que vida privada me metín? No, porque dixe, Román sale como sempre, que a verdade é que Román, a verdade é que debías documentarte un pouco máis en casi todo. E entonces dis, o PP teñe moito que rascar, digo eu, na súa casa, e digo eu, e na do teu sindicato tamén. Privado. O sindicato agora é privado? Sí, home, sí. Votemos. Non sei que pasou aí, que burganaron, hasta xóvenes agricultores burganou as eleccións sindicales en Galicia. En Ternera Gallega, sí, e no Ribeiro tamén. Pero no resto, vos sacaste 22 e eles 23. Teresa non vota. Votos emitidos 20, a favor os 20, apróbase por... Hai unha abstención, non está ausente de Teresa Varela. É unanimidade ou que hai? Non, é maioría. Ben, é unha abstención técnica de Teresa. Ben. Imos co punto 9. Moción de compromiso para que o Goberno de Lalín paralice o proxecto da Gran Plaza durante os 3 meses de mandato restantes e sexa o que sexa a seguinte corporación a que decida sobre esta cuestión. Ten a palabra
Don Rafael Cuíño. Sí. Podía falar de proxenitores de cans e gatos, pero prefiro citar a Napoleón dicindo que nunca interrumpas a un enemigo cando está cometendo un erro. Claro, eu casi prefería que o señor Crespo se queimase ao bonzo políticamente con esta cuestión, non decir nada, pero creo que é unha cuestión de responsabilidade o posicionamento de un grupo que é evidentemente alternativa de goberno en este Concello. Miren, a cuestión do que vostedes chaman... Por certo, quería aclarar, señor Crespo, que eu cando falo de incompetencia política non me refiro a vostedes, senón ao goberno que preside. Teño o máximo respeto pola súa persoa. Igual que vostede ten cara a miña. Miren, estáse falando desta polémica que eu creo que vai durar bastante tempo relacionada con este proxecto que vostedes a menos de 100 días das eleccións din que chegaron a un acordo cos propietarios. Por certo, un acordo que entendo que é verbal, porque expreso non é. Eu, polo que sei, non hai nada firmado a día de hoxe. O mellor podía darnos unha explicación a que se debe que non haxa nada firmado, cando menos presuntamente a día de hoxe. Despois, a resto de grupos da oposición di que está conforme á legalidade. Bueno, eu non dubido do traballo dos técnicos municipais que legitiman este proxecto do que vostedes falan, incluídos os que fixeron toda aquela cuestión da concha acústica que houve que retirar ou do parking que houve que rebaixar 1 metro a súa altura, que tivo un custe para un millón de euros aos veciños e veciñas de Lalín. Eu creo que con este proxecto imos polo mesmo camiño. Quero les lembrar que no Parque da Vila está patrimonio, hasta limitou algúns xogos infantis que non se podían poñer ali. E quero lle lembrar que Compromiso acordou co actual goberno tamén a xenda urbana dentro do que estaba un proxecto da Gran Plaza, que nós estamos a favor de que se fagan espazos peonil para as persoas canto máis amplios moito mellor. E se poden facer con fondos europeos, pois aínda moito mellor. Pero claro, vostede di que chega un acordo de 2,5 millóns en un momento de crise fonda, di que non ten o proxecto feito en estes momentos, que o quere encargar a un grande arquitecto. Eu pregúntome, señor Crespo, se me pode mirar un segundiño, aquí exactamente... Sí, no, pero digo para que vexa ao que me refiro. Vostede aquí exactamente que presentou? É dicir, no ano 19 na campaña, que presentou aquí? Digo, porque estou vendo un plano no que hai diferentes cousas e información de prensa para el portavoz popular. Este proxecto recoge las demandas multiplicando por 4 o espazo do parque infantil existente na actualidade. La plaza contaría con unha estrutura cubierta preferentemente estable que permita cubrir tanto de la lluvia no inverno como do sol no verán, etcétera, etcétera. Los garajes quedarán habilitados pola propia calle. E agora di que non ten ningún tipo de proxecto que vai facer un grande arquitecto. Mentiu vostede á población en campaña con esta cuestión, señor Crespo? Digo, isto que presentou, que era, fixeron yo pola mañán e dixo, vou presentar na prensa, a prensa vai no publicar en bucle a 4 columnas, e despois xa veremos que faremos a 100 días das eleccións no ano 23. Porque isto é evidente o que estou dicindo, o que é medible non é opinable, non? Como di vostede moitas veces. Algún indigente intelectual chegou a decir que eu teño intereses económicos en esta cuestión. Eu que tiven foi algún problema con un familiar da miña proxenitora. Eu si teño proxenitora. Tiven algún problema con algún parente da miña proxenitora en este sentido. Para min está por riba o interés do pobo de Lalín, por riba dos intereses económicos que poda ter calquera particular, que quede ben claro. Chegou a decir que houve problemas para non facelo antes pola pandemia. Parece ser que a pandemia vale absolutamente de todo, non se pode negociar durante o que é a pandemia. O proxecto que non vai con retraso, di vostede. Vostede dixo en Radio Voz, cando foi a campaña electoral, que o proxecto iría a uns 8 millóns de euros, que era o que consideraban en aquel momento. Dixo en Radio Voz. Teño corte, se o quere. Agora di que non é verdade, que nunca se falou de cifras, etcétera, etcétera. E o que dixo que iba a estar para este mandato. Agora xa nos di que pode estar para 4, para 8 ou para 12 anos, e que se ven outro goberno, dixo literalmente no pasado pleno, planten vostedes se queren cebolas. Parece serio esta cuestión, non? E claro, eu que pregunto é se volven a regras fiscais ou como parece o próximo ano ou o seguinte, como vai facer para pagar este tipo de acordos, por exemplo. E tamén gustaríame saber por que sae a convocatoria do acto que tivo onte nun café de Lalín nas páxinas do Partido Popular en redes sociais e non co logo oficial do Concello de Lalín e non sae nas páxinas oficiais do Concello de Lalín. Están utilizando vostedes comunicación oficial do Concello para o Partido Popular e non utilizan, estou falando porque hai capturas das 4
e 30 da tarde e tamén das 17:30 horas da tarde. Vostedes poñen nas redes do Partido Popular, pero non o poñen na comunicación oficial do Concello de Lalín. Espera. Polo que puiden ler esta mañá en prensa, di que os veciños saliron satisfeitos da reunión de onte. Está vostede seguro do que está dicindo? Porque podo asegurar que algún que lle di amén a todo o que iba dicindo despois da reunión. Despois, se quere, digo en privado quen foi. É altamente multipremiado por este Concello, por certo. Non sei se quere que lle dé máis datos. E mire, voulle decir unha cousa. Non é responsable, é lexítimo, porque están vostedes gobernando, aínda que sexa con menos votos que o conxunto da oposición que está contra este proxecto en este momento. Porque eu insisto que Compromiso non está contra un proxecto semellante, está en contra de que se faga en este momento. É que non nos parece ben. É que non nos parece ben embarcar en unha cuestión económica ao pobo de Lalín a 90 días das eleccións, embarcalo para os próximos anos e presumir, como fixo vostede en prensa, de que se pode facer pola solvencia económica do Concello de Lalín. Home, ata aí podíamos chegar. Este proxecto no ano 15 sería absolutamente impensable con unha débeda de 6 millóns, agora a débeda é de 9 millóns en este momento. Home, algúns deixamos a caixa do Concello, eu creo que é unha condición evidentemente solvente, pero non me veña presumindo do que non corresponde precisamente á súa xestión. Eu o que lle pido é que paralice este proxecto, que decidan as urnas. Vostede pensa que vai ganar? Eu penso que vou ganar eu. Xa veremos o que di o pobo de Lalín, xa veremos o que din. Eu que digo que estou disposto a falar deste proxecto a futuro, en unhas condicións económicas que sexan boas para o pobo de Lalín, pero que non estou disposto é que, mentres Cáritas di que cada vez máis familias non chegan a fin de mes no pobo de Lalín, que vostede presuma de proxectos hipermillonarios que din de 8 millóns e que comeza xa pagando a familias de Lalín, incluída unha parte lexana da miña, 2,5 millóns de euros. A min caríaseme a cara de vergoña, porque ten que haber prioridades. Agradezcolle a flexibilidade no tempo. Gracias. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Ten o tempo. Sí? Se queredes debatirla en conxunto, metémola, non hai problema. A gusto voso, eh? Pois decidido. Douche. Rafa. Alba. Ti? Pois veña, entón douche como se fora a moción túa, ou 5 minutos. E votase despois, votase diferente, e máis votase cando toque, é dicir, votamos agora a túa e logo despois a do PSOE e despois cando toca do Bloque xa votamos sin debatila. Efectivamente. Entón ten a palabra o señor Vilariño a moción, o punto 9 e o punto 11 de debatímolos en conxunto. Ten a palabra o señor Vilariño. Dalle. Ben, eu creo que este é o debate que realmente ten que dar este pleno. Un debate que, insisto, está hoxe aquí incriblemente non trasladado por este goberno, senón forzado pola oposición. Vostedes son capaces de levar adiante un proxecto deste tipo sin tan siquera traelo ao máximo órgano onde reside desde logo, a democracia deste Concello para poder debatilo. E temos que ser, desde a oposición, quen introduzcamos este debate. Mire, eu, bueno, xe adianto que lle pido máis tempo, porque creo que merece o debate. Mire, nos tachamos do esceno o que é xa o gasto inicial de 2,5 millóns que vostede anunciou. Nós non estamos a favor de facer este proxecto. Nin estamos agora, nin imos estar no futuro. Nós non estamos a favor de coller 2,5 millóns de euros para derrubar casas. Non estamos a favor. E, desde logo, desde o BNG non seremos sospeitosos de estar a favor de humanizar e que a xente, desde logo, teña outra calidade de vida que vostede, precisamente, é irónico que utilicen ese argumento cando o Concello de Lalín é o Concello da súa categoría que menos espazos públicos dispón e que dos poucos que dispoñían incluso vostedes cando chegaron reducíronos
Mire, eu creo que é gravísimo e todo o mundo, insisto, pode entender o que vou decir, é que a 3 meses, a menos de 3 meses das eleccións, vostedes sigan nesa fuxida cara adiante. Que a menos de 3 meses sexan capaces de hipotecar para moitísimos anos as arcas municipais e sabendo que hai unhas eleccións municipais e que evidentemente non se conta co respaldo desta corporación para levar adiante este proxecto. Explique que realmente cando vostedes tiveron 4 anos para leválo adiante e non fixeron absolutamente nada, dígame realmente que hai detrás para agora ter, desde logo, esta urxencia. Porque senón ninguén o entende. No sentido común, precisamente vostedes tiveron 4 anos, non fixeron nada e agora úrselle para non facelo, senón para, desde logo, hipotecar as arcas municipais e, claro, con expresións brutais, como vostede dixo no anterior pleno, de que se vostedes gobernan planten ali cebolas, non? Desde logo é dunha irresponsabilidade absoluta ou cando chega a decir que se vostedes gobernan que lle devolvan os cartos aos propietarios. Mire, aquí hai varias cuestións e isto é de calado. Nos dubidamos, e así lo dicimos, máis alá de informes a medida e que obviamente se entenden porque esos informes a vostedes o fai a medida, é máis que evidente ver as contratacións que neste Concello se fan, desa viabilidade. Todo o mundo entende que non se pode gastar unha millonada se desde logo despois non van ser utilizados para ese fin esos terreos. E dígolle, mire, vostede onte tivo unha reunión que desde logo é bastante lamentable. Nun espacio que, desde logo, poden coller 50, 60 persoas, xa se ve o interés que vostede tiñen que fora ali a xente, onde, polo que me contan, nos dedicou bastante tempo ao BNG, en cuestións de legalidade, e despois, dous puntos fundamentais, non? Claro, justificando e que vostede fai a cousa absolutamente ao revés. Eu creo que cando se ten un proxecto desta índole, o mínimo que pode aplicar en termos de responsabilidade é saber o que quere facer e saber a cuantía do que vale, do que quere facer para valorar se o vai levar adiante ou non. Vostede está actuando exactamente ao revés. Como os cartos non son de vostede, nin de vostedes, son de todos os lainenses, fai un gasto inicial de 2,5 millóns sin saber tan siquera o que quere, nin como quere, nin quen o vai facer, nin canto custa, nin cal é o contido do mesmo. Desde logo é facelo exactamente ao revés. E despois onte tamén presume de que económicamente a ver se ten sorte e consigue cartos de outras administracións. Isto dixo vostede literalmente onte nesa reunión. Home, eu de verdade, me parece unha falta de seriedade embarcar os veciños e veciñas de Lalín sin tan siquera ter o que quere facer, a cuantía que vale e como vai financiar eso, porque vostede sigue sin decir a canto vai, desde logo, esta obra faraónica. Perdona, che 2 minutos como a Rafa. A ver. E eu, hai unha cuestión aquí, as familias teñen toda a legitimidade do mundo para chegar a un acordo. Nós, desde o BNG, lamentamos que non houbera unha familia que non lle aceptara dito acordo. Evidentemente, se lle aceptan o acordo é porque é moi ventaxoso para estas familias, senón é máis que evidente que non chegarían a dito acordo económico, porque senón, desde logo, se vería obrigado a ter que expropiar e ese proceso, desde logo, xa non lle permitiría facer o que é a compra antes das eleccións municipais e, polo tanto, os que estamos convencidos que vostedes van perder as eleccións municipais, xa non se levaría adiante. E eu fagolle unha pregunta e encarecidamente pídolle que me conteste se é certo ou non que de ter modificado o plan xeral nestes últimos 4 anos que vostedes gobernaron, a construción da gran plaza estaría asegurada. Sabe ou non sabe que isto é así? E pídolle que isto mo conteste. Mire, para nós é un luxo asiático vostede quere facer. Para nós é un auténtico sinsentido e mire, eu creo que a veciñanza de Lalín
ten moitísimas prioridades de gasto en actuacións e no que é o seu día a día e non, desde logo, en proxectos que condicionan xa non futuros gobernos, sino a estabilidade económica dos veciños e veciñas de Lalín, que dinamitan e fan saltar polos aires as arcas municipais e que, desde logo, insisto, hai moitísimas prioridades e eu de verdade yo digo, penso que a nós políticamente nos interesa que vostede se embarque neste sinsentido, porque, desde logo, a xente non quere estas aventuras, pero, insisto, queremos moi seriamente e pedímoslo así que reflexione, que dé marcha atrás a esta decisión que vai ser tan lesiva para os intereses da veciña. Gracias, Paco. Turno para o PSOE. Quen fala? Ti, Román. Ten a palabra Román Santalla. Moitas gracias. Non sei se me chegarán os 3 minutos, pero, bueno, supoño que, igual que os meus colegas, me darán un pouco máis de tempo. Nós tamén pensamos, señor Crespo, que vostede neste... Queres 2 máis axudo agora? Sí, neste proxecto... Douche os 5 e xa van incluídos os 2 que tuvo Paco Vilariña máis os que tuvo o señor Cuña. Neste proxecto, pois, se está equivocando e se vai a equivocar. É posible que políticamente tamén teña un resultado negativo para vostede. Equivócase no fondo, porque eu explicarei, e, sobre todo, equivócase nas formas, porque é un proxecto para Lalín, que temos unha visión posiblemente un pouco distinta para el, con vostede infinitamente distinta, pero, bueno, por exemplo, con o grupo da oposición podemos ter matices, e, polo tanto, eu penso que nas formas se equivoca porque usted chámanos aquí por unha che de cousas que, oi, teñen a súa importancia, pero a importancia real ten aquí, porque o seu proxecto vai hipotecar as veciñas e os veciños de Lalín, que, como dixo usted tantas veces, unha vez que vale 8 millóns, outra vez tamén lle oímos 10, bueno, vámonos quedar cos 8. Eu creo que a estas alturas, na súa presentación do proxecto, vostede nin siquiera sabe se patrimonio lle vai a permitir tirar cas 2 casas, tirar co casino, porque tampouco se está falando deso, pero aí está o tema. Lle vai a permitir eso porque, entre outras cousas, o que ao mellor vostede non lle dá importancia, o que nós estamos vendo, e que vemos tamén de forma particular e como partido, é que vostede pretende, ademais, tirar, derrubar da pouca historia que nos queda en Lalín. Lalín non ten unha historia de casas, de edificios, pois con tantos anos como son precisamente esa zona da Iglesia. Así que temos serias dúbidas de que eso se poida facer. Nós, cando pedimos, que como creo que fomos o único partido que pedimos documentación sobre este proxecto, fai uns días que a pideu a compañera Alba, o único que atopamos foi a valoración técnica dos terrenos. Pero, entonces, onde está o seu proxecto? O seu proxecto pasa, en primeiro lugar, por comprar as casas. E, como din as veciñas e os veciños, salindo onte da súa de reunión, di, no, este pagar, paga ben. Despois vende barato, pero pagar, paga ben. É dicir, e despois, se todo eso ten problemas, bueno, tal como estamos dicindo, con patrimonio, etc., hombre, pois eu creo que todo isto, como lle digo, tiña que facerse de outra maneira que vostede non o está facendo. Mire, nós temos unha alternativa clara e eu creo que o explicamos moitas veces e Alba a explicou moi ben. Pero xa lle digo, en ningún caso pasa por derrubar nin por comprar os edificios da zona da Gran Plaza. En ningún caso. E podemos asegurar que vai a ser un proxecto sostible en todos os termos.
sobre todo nos termos económicos, porque efectivamente vostede goza dunha etapa de bonanza económica, como repiteu tantas veces, gracias ao Goberno do Estado, todo o tema das luces, todo o tema da internet, é dicir, gracias ao Goberno do Estado que lle permite gastar o que non permiteu, sobre todo no anterior Goberno. Eu fagolle unha proposta pública, que seguramente incluso nos van a acompañar, nos van a apoiar tamén o resto de compañeiros da oposición. Faga usted unha enquisa. Faga usted unha enquisa. E con iso, ademais, que como non ten ninguna traza poñerse a un macroproxecto de 8 millóns de euros de investimento a poucos meses das eleccións, pois faga usted unha esquisa e sobre iso propoñémolle dous modelos, o que propón vostede e o que propoñemos os socialistas, e eu creo que de acordo totalmente cos resto dos grupos da oposición, e sobre iso traballemos por o futuro da veciñanza de Lalín. Pero claro, vostede que non foi capaz de peonalizar nin un solo metro en Lalín, que o que fixo ao día seguinte de entrar no goberno foi precisamente facer todo o contrario, parece que agora nos quererá dar algún exemplo sobre isto. Insisto, señor Crespo, creo que se está equivocando e as urnas moi pronto o deixarán ver isto. Moitas gracias, señor Santalla. Sí, claro. A ver, estamos debatindo da moción nunha. Entonces, agora vou poñer, en vez de 3 minutos, vou poñer 5 minutos como a Román Santalla, e logo despois temos a de clausura, unha ronda de todos, e outra vez, e terminamos as dúas mocións. Ben, como di a canción, resistirei erguido frente a todo, volvereime de ferro para endurecer a pel. Non o sei, pero asegurolles que eu teño claro, cando acometemos no meu goberno certos proxectos, a verdade é que eu tamén tiña dúbidas, eu nunca me considero para nada infalible, pero tiña dúbidas, porque cando hai un proxecto que vale a pena, tes dúbidas. O que diga que non ten dúbidas, minte. E eu teño dúbidas sobre a Gran Plaza, claro que as teño, pero poñer nunha báscula os prós e os contras, pesan moito máis os prós que os contras, por iso a queremos acometer. E teño dúbidas como tuven cando houve que facer o Concello. O Concello, usted sabe, os grupos da oposición, que non eran os mesmos, pero bueno, eran os mesmos, pero non eran as mesmas persoas. Como me puxeron a caldo? Como me puxeron a caldo? Chamándome de todo, megalómano, faraón, chamáronme de todo. E ainda así, pois tirei pa diante. E non me arrepinto. Mais tarde con Lalín Arena, exactamente igual, pasou o mesmo. Puxésteme que íbamos a fundir o Concello, acórdame que me dicía o PSOE, en concreto Nico, decíame que o Lalín Arena que iba a ser a tumba económica do Concello de Lalín. Mentira. Eu decía que se iba a autofinanciar algún día, e pegáballes a risa. Ao final, el recoñeceu un día que casi daba uns ingresos por gastos. Entón, eu tuve esta experiencia que estou tendo coa Gran Plaza, non é a primeira vez que a teño, tuve na co Concello, tuve na con Lalín Arena, etc. Seguro que algunha vez máis. Por lo tanto, eu podo vos asegurar que cando os proxectos son de envergadura, sempre hai dúbidas. Claro que as hai. Pero eu creo que dimos os tres grupos da oposición que me equivoco no proxecto, ou que nos equivocamos no proxecto, porque isto é unha decisión colexiada, porque, aínda que poidan pensar que non, quen leva a voz cantante son eu, pero eu tuve en reunións do grupo para decir, votamos isto para diante ou non. E saben que lles digo? Que houve unanimidade, de todos, os 10. Dixen, mira, eu teño tamén dúbidas neste tema, temos agora a oportunidade, porque, por fin, chegamos a un acordo verbal, cas familias. Imos para diante ou non? Eu dixen a miña opinión, puxen os prós e os contras, e quedamos en que sí. Eu que lles digo é que, a ver, eu creo que podemos, sabedes que cos defeutos que teñamos, que somos xente seria. Sei que non mo reconocedes en público, pero en privado sí. E eu considero unha persoa seria
E, señor Cuña, non me considero unha persona derrochona, nin na vida personal, nin cando menos cos cartos dos de Lalín. Eu nunca fui un derrochón na miña vida, nin o vou ser. E agora xa vou cerca da xubilación e xa nunca fui un derrochón. Por lo tanto, eu non xogo cos cartos dos veciños, quer dizer, eu non sou unha persona derrochona. Esas incertezas que sementa o Bloque, e que se é ilegal ou non, e que dice, señor Vilariño, que diga que me apoio en informes técnicos, feitos á medida. Eu claro que me apoio en informes técnicos, pero non feitos á medida. Apoio en informes técnicos feitos por técnicos desta casa que a mellor intención, supoño, para o beneficio deste povo. Porque non creo que lles vai nin lles veña a eles. O mellor que se apoian en informes técnicos non á medida, pero si verbales, feitos por técnicos espúreos, é vostede. O mellor sí, o mellor a eses técnicos ten que lle dicir que se poñan as pilas porque están un pouco descontextualizados. Sobre todo aquelas persoas que o mellor se documentan pouco nalgúna materia urbanística que é moi cambiante e moi complexa, o mellor, pois, bueno, eu quero pensar que no Bloque tedes asesores competentes, e non teño ninguna dúbida, pero o tema non é absolutamente baixo ningún concepto ilegal. O tema é totalmente legal. Outra cousa é que a vostedes non lles guste, pero é totalmente legal. Como imos pagar? Pois pagando os terreos, sin dúbida. Os terreos vanse pagar, mire, só co aforro enerxético se vai producir nos potos catranos xa dan pos terreos. Só co aforro enerxético se vai producir no Concello, só con eso, por poñerlle un exemplo. Pero ese é o de menos, pagarase con fondos propios, non queda outro remedio. Ahora ben, canto vai custar a plaza? É que eu non o sei. Dicíanme vostedes se temos proxecto. Claro que non hai proxecto, e desde logo desde cando hai que fazer un proxecto de execución para sabelo. Nós o proxecto primeiro que temos que fazer é ter os terreos. Por lo tanto, nós temos unha proposta, e vostedes, a ver, eso non é un proxecto, eso é en campaña electoral cando eu dixen que quería fazer a Gran Plaza, punto, pero obviamente, en absoluto, a ver, deixeme acabar, se fai favor, un segundo, eu só digo que o proxecto non está feito porque non pode estar feito. Dicía o señor Vileño primeiro recalificalo e despois facelo. Home, eu creo que mellor é ao revés. Se te posa recalificar unha zona que é edificable en zona verde, o único que faz é poñer as familias na fura de diante porque estarlle dicindo que lle vas levar aquelo por un quítame deixas pallas. E creo que cada un defende o seu con legitimidade. Por tanto, mire, sabe o que lle digo? Que agora comprámolo como está, edificable, que tamén se pode facer o parque sendo edificable, podese facer o parque perfectamente, podese facer a plaza perfectamente, seguro, iso a miramos. Pero é que, aparte de poderlo facer perfectamente, a min gustaríame, e se depende de min o vou facer, aquela zona vou na declarar toda a zona verde. Para que? Para que non se poida volver atrás. Vostede sabe que unha zona edificable pódese convertir en zona verde. Ao revés, non é posible. Por lo tanto, cando teñamos a posesión dos terreos, claro que impulsarei unha modificación puntual do plan para convertir aquelo en zona verde e que ninguén se lle poida ocurrir no futuro volvelo facer para que poida ser construíble. Por que non? Porque eu quero que aquelo que sea para disfrute de todos os larinenses. E, por tanto, poderei estar equivocado. Non me sinto infalible, pero creo, honradamente, e poderme creer, que eu estou convencido de que vou para Lalín. Se non tolo non son. E, señor Santalla, ten usted razón cando afirma que dentro duns tempos hai eleccións é que xa se verá. Pois claro que se vai ver. Por suposto que se vai ver. Pero que quere que lle diga? Eso xa o sei. A min houbérame gustado afrontar isto hai 2 anos, pero non foi posible. Non foi posible porque non demos chegado a un acordo con as familias. E agora sí. E o acordo é verbal. Señor Cuíña, está o técnico do Concello traballando para facer un documento para despois mandarlo ás familias e que o digan, porque agora temos un acordo verbal, na máis, pero o acordo verbal é co que se empeza a traballar. Non vamos poñernos a fazer aquí que o asesor jurídico faga un documento sin antes ter un acordo previo. Perdón. Canto vou ter agora? Digo, porque son 2 mocións conxuntas. 3 minutos valen? Eu se quere doulle 5. Poño 5 para todos. 5 para todos, gracias. Mire, hai un tema dun grupo que me gusta moito que se chama Love of Lesbian que titúlase Maniobras de escapismo. Iso que acaba de vostede facer agora mesmo nesta intervención, digo yo con todo respeto. Miren,
Eu retolle a que diga aquí o que non dixo. Plazos de execución do seu proxecto. Non os coñecemos, non os dixo. Custe da execución do proxecto. Repito que en campaña no 19 falou de aproximadamente 8 millóns de euros, agora nega ter dito iso. Financiación. A día de hoxe non nos dixo como se vai financiar este proxecto. E o que non hai nin sequera é o proxecto, a pesar de que o presentou en campaña no ano 2019. É que é evidente que non dá un solo dato. Son maniobras de escapismo. E en este pleno representamos o pobo de Lalín. Está ben facer reunión con os veciños nunha cafetería, está moi ben, ten toda a legitimidade e o meu respeto, pero aquí representamos o pobo de Lalín. Díganos aquí plazos, díganos aquí que proxecto, quen, canto lle vai costar aos lalinenses en cantos anos esta cuestión. E despois o que lle quero preguntar é, se volven as reglas fiscais como parece que van volver despois da crise da pandemia, temos que pagar en 4 anos a Casa de Álvaro, temos que pagar en 4 anos os terreos, as casas e os terreos da Gran Plaza, aínda que xa digo que vostede aos propietarios dille que van pagar un primeiro plazo e que despois das eleccións podese chegar a pagar os 3 restantes conxuntamente, verdad que yo está dicindo? Sabe que mo conta, verdad? Como se vai pagar o que queren facer vostedes en teoría en Mouriscade, agora que llo cede, que llo dá a Diputación para facer? Como vamos a pagar eso? E como se van a pagar os incrementos de persoal da RPT, que van a ser importantes tamén? Que está dicindo? Que seguramente no próximo mandato o Concello de Lalín non vai poder facer absolutamente nada que non sexa fora dos plans da Diputación Provincial ou de cartos que podan chegar de Europa? Que vai quedar afogado económicamente? Porque estou yo dicindo, o proxecto de compra das sauces, a RPT que se vai incrementar, como dixen eu, no ano 17, que nos decía a anterior interventora, que falaba dun millón de euros, creo que vai ir, ao mellor vai ir a esas cuantías, cando vostedes o negaban. A Casa de Álvaro en 4 plazos, e a Gran Plaza e Mouriscade, e a Gran Plaza tamén en 4 plazos, aínda que vostede di que é 1+3. E estou de acordo co que lle dixo o señor Santalla, o meu amigo Román Santalla, a mellor enquisa que se pode facer é dentro de 90 días. Estou de acordo. Porque este vai ser un tema neurálxico precisamente de campaña. Pero, oiga, a min como potencialmente, polo menos, próximo alcalde, potencialmente, digo, xa veremos, dame medo a situación no que vai quedar un concello que ten en este momento 9 millóns de euros, que xa digo que vai haber unha liquidación que dá medo de incumprimento do orzamento, ese que vostedes decían que era histórico, en esta casa, e de todo o que vai haber que pagar nos próximos anos que vostedes aprazaron ou chegaron a acordos para aprazalo, como se van financiar aquí as cuestións, e co incremento da famosa RPT, que ainda non temos, como se vai pagar todo isto. Eu pidolle que en este pleno, máximo órgano de representación das veciñas e os veciños, que nos diga como. Porque o único que está facendo é castelos no aire. Está recoñecendo agora que non hai proxecto. Está recoñecendo agora que non sabe canto vai custar. Está recoñecendo agora que non sabe os prazos. Está recoñecendo que a día de hoxe ainda non sabe nin quen é o arquitecto. Entón, que temos aquí? E non podemos facer isto tranquilamente a diálo 90 días e que a próxima corporación se sente, porque eu é a enésima vez que lle digo que non estou en contra de facer plazas e ampliar espazos peonís. E que a xenda urbana di isto. E que a xenda urbana algúns a apoiamos responsablemente porque hai maior puntuación para poder conseguir precisamente fondos europeos. Por un exercicio de responsabilidade. Así me sentei con ela, con vostede a negociar isto. Pero, home, eu creo que ten que haber límites. E eu que lle suxiro, sei que ao mellor estou perdendo o tempo, e que adiemos esta cuestión 90 días. E que decida o pobo de Lalín. E se o pobo de Lalín quere Gran Plaza, pois iremos adiante coa Gran Plaza, ainda que a moitos non lles guste. Pero non se poden facer estas cousas cando estamos xa en precampaña electoral. É lexítimo, é absolutamente lexítimo, están vostedes en exercicio. Pero quero lles lembrar por enésima vez que os seus votantes, aos que respeto e que algúns aspiro a que me voten nas seguintes eleccións, son menos que os que representan os que están en contra de facer este proxecto deste xeito. Algúns están en contra totalmente e outros estamos en contra de que se faga deste xeito. Moitas gracias. Gracias, señor Cuña. Turno para Paco Vilariño. Bueno, desde o BNG quedamos bastante máis preocupados despois da súa intervención do que ainda estábamos antes. Mire,
vostedes, xa llo dixen en varias ocasións, convertíronse nunha auténtica inmobiliaria. Vostedes convertíronse cos cartos dos veciños e veciñas de Lalín en xestores de cartos para beneficiar a uns poucos. Vostedes están xogando o Monopoly cos cartos dos veciños e veciñas de Lalín dunha forma totalmente irresponsable. Que vostede diga e empece dicindo que resistirei, isto non é unha cuestión de resistir, isto é unha cuestión de proxecto e é unha cuestión que, ademais, desde o BNG, e dígollo así de claro, se nós gobernamos, isto non vai ir adiante. E eu creo que, baixo este concepto, o sentido común di colóxico é que vostede pare e que as eleccións municipais decidan. Por que non di aquí o acordo o que chegou con cada familia? Diga o acordo o que chegou a cada familia. Diga o que vai valer toda esta locura na que se está metendo e o problema na que está metendo os veciños de Lalín. Vostede admite que ten dúbidas e que, literalmente, bueno, e que lle dá medo, claro, e que dá medo isto. Entón, a min, de verdade, é que escoitar... a mí non me dá medo. Escoíteme, por favor. Di que ten dúbidas. E a min, dame medo escoitar a un alcalde ás portas dunhas municipais dicir isto. Claro, porque desde logo un proxecto que vai endebedar as arcas municipais e que vai beneficiar só a uns poucos, pois dá auténtico pánico escoitar eso. Claro, entón, mire, vostede xa admitiu aquí, de facto, que hai que facer unha modificación do plan xeral, xa é un avance importante respecto ao que nos negaba, e sigue enrocado noutro que xa falaremos máis adiante. A pregunta de vostede a como vai pagar isto contesta pagando. Pagando. Isto é a contestación literal que vostede dá. Isto que nos este escoitando, desde logo, insisto, tenlle que dar auténtico pánico. Canto vai custar? Non o sei, di. Ten proxecto? Non teño proxecto. Home, desde logo, creo que ninguén nas nosas vidas embarcamos a unha institución sin saber nun embolado deste tipo que, insisto, que os únicos que se van beneficiar neste momento son as familias coas que vostede pactou, insisto, unhas familias que teñen toda a legitimidade do mundo para negociar, para iso son as súas propiedades, pero que, desde logo, se chegaron a un acordo con vostedes é porque lle é moi beneficioso. Insisto, digan como se chegou a ese acordo. Insisto, a vostedes lle parece ético, vostedes carecen da máis mínima ética, porque como vai ser ético ás portas dunhas municipais condicionar o futuro goberno nalgo tan grave? É que vostede fai 4 anos, por auténticas paridas, nos pediron que non tomáramos certas decisións. Pero o sentido común non di. A vostede non lle parece que o sentido común é que certos proxectos deste tipo que nin siquiera están cuantificados, pero que van pasar evidentemente dos 6, 7 millóns de euros, non merecen dun acordo das forzas políticas? Vostede de verdade pensa que hoxe en día o Lalín ten que ser un Lalín de bandos? Hai proxectos que requiren unanimidade para goberne quen goberne, que vayan adiante ou non. E proxectos de 6, 7 millóns de euros, dígame vostede se non é así. Mire, eu, de verdade, eu sigo pensando que hai algo detrás de todo isto. Nós non nos queremos que vostedes teñan agora de repente sensibilidade por o tema de humanizar zonas no noso Concello. Fixeron exactamente o contrario nestes 4 anos, ni desde logo que o que máis nos preocupa, estamos convencidos deso, que vostedes saben que máis alá, e por eso xogan o Monopoly cos cartos dos veciños e veciñas de Lalín, que nas eleccións municipais vostedes van perder o goberno. E baixo esa tesitura, díganme vostedes que lles afecta aplazar esta decisión tan vinculante 2 meses e medio. Explíqueo aquí, porque eu creo que ninguén, nin os seus votantes, entenden isto. Absolutamente non poden entender nada. Ou como é posible que este debate vostede non o tivera coas forzas que conformamos esta corporación? De verdade que é moi triste este debate.
Ben, chegados aquí, non. A moción, a ver, o acordo que temos é que a moción non hai segundo turno, Paco non o presenta. Tuvo Paco porque era a moción de Paco e Rafa porque é a moción de Rafa. A ver. La moción era de Cuilla, ¿Qué? La moción era de... E de Paco. Que la estamos debatindo conxuntamente. Acordamos o debate conxunto, entón é de Paco e máis de Cuña, por eso tuveron o mesmo tempo. A túa quedamos en que se votaba nomais. A ver, non sei se vamos perder as eleccións ou ganalas, non sei. O que diga que o sabe minte. Eu polo menos non o sei. Teño a humildade de decir que non o sei. E sei que as podo perder porque xa as perdín outra vez. E sei que as podo ganar porque xa as ganei outra vez. Pero a min iso non me afecta. A mí o que me afecta é que eu estou convencido, plenamente convencido, non teñas ninguna dúda, senón non o faría, que tolo non estou, señor Vilariño, tolo non estou. Estou convencido de que isto vai ser un proxecto bo para a LIN. E que cando este feito vai non aplaudir todo o mundo como aplauden o La Liga Arena e como aplauden o Concello. Vai non aplaudir todo o mundo. O que me estades dicindo agora, dixéronmo antes, dixéronme exactamente igual. E eu tiño claro e tirei para diante. E agora tiño claro, mire, hai unha cousa que non falla, que remo porque remas, rema porque non remas. Primeiro, cando non estábamos ningún proxecto dos grandes facendo, porque non o facedes. Cando chegamos a un acordo verbal, que é normal, primeiro chegar ao acordo verbal antes de materializarlo por escrito, que agora hai que facer a parte escrita, pois resulta que lle poñen pegas. Home, eu creo que hai que ter un pouquiño de rigor. Eu creo que nós procuramos ser xente seria. Vou intentar, se non me dá tempo, responder telegráficamente ao que me preguntastes. Plazos. Os plazos da compra son 4 anos, que é o que máximo que podo dar. O que falei con eles cos propietarios de palabra, que quede claro, de palabra, é que 4 plazos iguales, 4 plazos en 4 anos. Un no ano deste ano, no ano 2023, 24, 25 e 26. Ese é o que se falou, plazos. Plazos. Estou dicindo o que falei con eles. O que falei con... A ver, non me interrumpas, se non dou contestado. Non dou contestado, porque eu quero contestar o que me dixeches. A ver. Non é certo, dixenlle, mire, 4 plazos iguales foi o que lles dixen, e dixenlle eu, e se dispor das eleccións hai algún tipo de acordo entre o Concello e vos, pódense cambiar, punto. Pero eso non ten nada que ver, é que eso é así. Imagínense que de repente no ano 24 hai moitos remanentes. Pois, ao mellor págase todo xunto, cal é o problema? Non hai ningún problema. Dese conta que nos, cando nos paga o IDAE, debenos 3,5 millóns de euros, que tiña que telos pagados, e non os pagou. Nos certificamos a obra en setiembre. A día de hoxe ainda non nos pagou. Debenos 3,5 millóns de euros, o IDAE. Cando nos paga, levántanos a paletilla, pero é que xa é o que tiñamos, contábamos con eso. Ben, o que lles dicía, plazos, eses son os plazos de pago. A feitura da obra, hombre, lóxicamente, como comprenderá, eso eu non sou un adivino, porque o primeiro que teño que fazer é o proxecto, porque está sin fazer. Como vou fazer un proxecto sin ter os terreos? O que dixen eu na campaña é que era a idea que tiña, non que tiña un proxecto. Eu non tiña ningún... Esa era unha infografía que fixen eu de moto propio, como os podes facer, como fixen outras por aí. Pero sempre fixen así con todo, Perdón. A ver, vamos a ver. A ver, tedes, por favor, tedes que me deixar falar, porque senón... A ver, ten que quedar claro que eu prometín iso electoralmente e quero cumplilo. Eu nunca dixen que tuvera un proxecto feito, dixen que era o que quería facer. Fixen unha infografía, non un proxecto, unha infografía de como podía quedar, e xa dixen que sería aproximada ou non. Eu que quero facer ese espacio público. Por lo tanto, quero facer ese espacio público para todo o alinense. Señor Vilariño, non vai beneficiar uns cantos, vai beneficiar a todo o pobo de Lalín, non teño dúbidas. Inda algún día, ao mellor, hasta me poñedes o nombre da plaza a min, home, cando xa me vaya para outro barrio. Sí, pelota, sí. Sí, home, sí. Mire, eu que lle podo asegurar, A ver. A ver, pero, señor Vilariño, pero vostede que non recoñeza a esas alturas
as miñas dotes negociadoras casi me ofende, casi me ofende. Casi me ofende que non conozca as miñas dotes negociadoras. Escarallando de risa, pero por favor, vostede, pero como para meter a pala? Pero como? A ver, mire, eu que dixaches ti non te interrumpín todo o tempo, vale? Entón, eu que digo é que, a ver, eu teño claro o que queremos para ali, o Grupo Popular, teño claro. O custe non o sei. Eu cifrei aquilo aproximadamente en 8 millóns de euros, pero vou dicir unha cousa, sabe que vou fazer con eso? Exactamente o que fixen con Liñares, exactamente. Liñares comprámolo Pazo, o Ministerio do 1% cultural, que pode ser un proxecto europeo, ou algún proxecto de algún ministerio, ou da Xunta. Presúmame unhas certas negociacións que a Xunta. A Xunta de Galicia, no ano que estamos, vai meter en la LIN máis de 20 millóns de euros. Máis de 20 millóns de euros a Xunta de Galicia. A ver se pensan que caeron dun guindo. Caeron porque os negociou este goberno. Caeron porque os negociou este goberno. Bueno, por favor, naceron porque quedou este goberno. Por lo tanto, mire, eu conto ca Xunta de Galicia, conto ca Diputación, ainda que non gobernemos nós, e conto co Estado. Por lo tanto, a miña, o meu objetivo cal vai ser? Que nós paguemos os terreos e que o que custa a plaza poder buscar algún proxecto europeo ou financialo da Xunta, da Diputación ou do Estado. Eso é o que busco. Pero non estou yo dicindo. Por lo tanto, os plazos van ser os que poidamos de acordo ca estrutura que temos para facelo. Financiación, xa lle digo, vou procurar que sea de todos menos de la LIN, vale? Pero para iso hai unha cosa que se chama xestión, cousa que vostedes non demostraron gran capacidade de xestión en 4 anos, e eu si o demostrei, Proxectos, como vou encargar un proxecto, señor Vilariño, como vou encargar un proxecto, decía Román, se non temos os terreos? Vou encargar un proxecto en propiedade allea? Estamos de broma ou que? É que aquí parece que se quere insultar a inteligencia. É que non se pode encargar ningún proxecto, Román, se non eres propietario do terreno, que é ilegal. Por lo tanto, mentre non teñamos a propiedade do terreno, non se pode encargar ningún proxecto. A ver, bueno, vale, como vostede queira. O sea, que vostede pagaría un proxecto con cartos públicos sendo os terreos dunha propiedade particular. Por favor. Ben. Por favor, miren, eu sei que, remato, eu sei que a vostedes non sei por que os incomoda tanto o tema da Gran Plaza, porque saben, no fondo, saben como a min, que é un gran proxecto para a lei. O tempo nos dará ou quitará razón. E ao mellor eu podo estar equivocado, que xa dixen que non sou infalible ni moito menos, pero estou convencido de que a gran maioría deste pobo vai no agradecer. E vai ser un dos grandes proxectos que se fixeron, porque a LIN medrou ao largo dunha carretera nacional, de 2 carreteras nacionales, e non tiña espacios abertos, e temos a oportunidade de ter un espacio aberto e vamos a aproveitar. Por lo tanto, nos darán e quitarán razón. Eu, si podo, por suposto que nós, hasta o 28 de maio, a partir de aí, quedamos en funcións, como saben, hasta o 28 de maio, vamos a exercer como o goberno lexítimo que somos. Por lo tanto, vamos comprar e facer o que este nas nosas maus, porque temos moitos proxectos pendientes, e vostedes sábeno, pero xestionámolos, xestionámolos. Ou a calle Arenal, que é o dun guindo, a calle Arenal vai iniciar a licitación agora. Sí, eu que lles digo é que a loucura, esta loucura ten 20 e tantos millóns de ingresos da Xunta aquí. Esta loucura ten máis de 10 millóns dos ministerios aquí. Esta loucura ten máis de casi 2 millóns da Diputación aquí, sin contar o de Moriscade. Sin contar o de Moriscade, que, por certo, señor Cuña, habrá que facelo. O Moriscade aínda non fomos á notaría. O secretario ponlle aí unha serie de pajas que estamos corrigindo e que hai que recogerlas, e pusimos á notaría. Cando este na propiedade, como comprenderá, non se vai facer en 2 meses nada para Moriscade. Moriscade terá que ser o próximo goberno que encolla esas propiedades que son fantásticas e decidir o que se fai ali. Depende. Mire, se é un bo xestor, pouco.
Se é mal xestor máis, así de sencillo. Un bo xestor, canto vai ter que pagar? Pouco. Eu puño sempre de exemplo Liñares, que foi tamén un gran proxecto. Liñares, comprámoslo para un parador. Ao final non foi parador porque vostede sabe perfectamente o que pasou e o parador foi para Muxía. E co 1% cultural, entre o Ministerio que pagou o 70% e o 30% que pagou a Xunta, o Concello costoulle solo 100 millóns de pesetas, 600.000 euros o Prado. Foi o que costou. Pois eu, a miña aspiración é esa, que ao mellor hai que pagar algo máis. Non o sei, pero desde logo se pode traer un proxecto europeo que pague a totalidade deso, sin dúbida. E aí require moitas condicións para ter puntos para un proxecto europeo. As cousas mente non se fan, están no aire. O titular que vostede quere está no aire, pero mire, cando presentei este Concello, mire, cando presentei este proxecto do Concello foi en víspera dunhas eleccións municipais. Hoxe estamos sentados nel. E daquela estaba no aire, claro que estaba no aire. E agora? Home, ocúpese de criticar o que é criticable, pero o que é objetivo é objetivo. 4 anos sin facer nada. En que? Vale, moi ben. Que morro tes, Rafa. Esa praza, o proxecto que eu deixei encima da mesa, o proxecto que eu deixei encima da mesa está executado nun 50%, como sabes. Aí falta unha fonte, falta... Xo, tranquilo, que hai que poñer, hai que ir indo. Bueno, mire, hai as empacadoras de Pepe Primo que funcionan home pitch. Pois nós imos tamén con o noso home pitch. Entón, unhas cousas fanse antes e outras despois. Eso sabrá Román Santalla, máis Pavelino e Pepe Primo. Bueno, por favor, eu se ustedes queren, e remato, Rafa, eu non teño un incumbinte, en ter unha xuntanza de portavoces só para falar da Gran Plaza. No, pero é para explicarlles, porque vostedes igual pensan que eu estou tolo. Non é lógico convocar a 4 afíns e a quen quixera ir a reunión no Café do Camino e despois decir aos representantes do povo... Non me está... A ver, por favor, a ver se me explico logo mal. Eu non digo que vos vou chamar para negociar nada, digo que vos vou chamar en privado, se queredes, para darvos explicacións da Gran Plaza, porque moitas cousas que me decides das negociacións, eu nunha reunión de portavoces non teño inconveniente en dicírvolo, porque non teño cero problemas. Bueno, pero que... Vale, bueno, pois ningún problema. A oferta... As cousas que teñen que dicir da Gran Plaza, por iso imos a comparecencia, porque non as dixo aquí. Xa as dixo. Ben, no, pero hai que algunhas cousas que dixeches que non dixeches. Mire, eu asegurolle que non son sospeitoso de querer facer rico a ninguén nin de pagarlle a xente máis do que valen as cousas. Asegurollo, porque iso foi valorado por un técnico, e asegurollo unha cousa, que empezamos nas antípodas, mira, empezamos negociando. Pero como vou facer un proxecto estando na oposición? Como vou cargar un proxecto estando na oposición? Pero que manía... A ver, vamos a ver, todos os proxectos que se presentaron no Concello de Lalín, o Lalín Arena, o Concello, a Gran Plaza, foron presentados de igual xeito, como unha idea. Eso é unha idea, non lle chamamos proxecto, é unha idea. Como vou cargar un proxecto estando na oposición? Pero, a ver, eu non podo encargar un proxecto... O que poña aí é o de menos, eu só lle digo que esa era a idea. Pero vamos a ver, por favor,
Pero alguén podía dudar que cando presentei ese proxecto, hai agora 4 anos, que había encargado un proxecto. Pero como vou encargar un proxecto se non era alcalde? Non podo, é ilegal. Ah, vale, moi ben. E pago do meu bolsillo? Como, a ver, como vou encargar un proxecto para un terreno que non é meu? Eu podo encargar un proxecto para un terreno meu particular, para outro non. Bueno, andaremos e veremos. Andaremos e veremos, xa veredes como ao final idevos retozar ali na plaza, que envolverá pierna sobre pierna nunha terraza ali de 3 estalos cun templete para a música, escoitando música ali clásica da banda de Lalín, e ben meter, logo tendo algunha orquesta ou outro no outro lado enfrente. Xa veredes como vai gustar. Cando volvexa por ali disfrutando desa plaza, se volvexo, ojalá non morramos ningún dos presentes, xa vos lo recordarei. Xa vos lo recordarei. E direi a Paco Vilariño: Paco, ti baixa para baixo, vai tomar o café alá abaixo, o outro sitio. Moi ben. Moi ben. No. Ali é unha zona para todos, para todos. Hasta os que me poñedes a parir. Faltaría máis. Votamos, por favor. Nos votamos en contra. Votamos primeiro a moción do punto 9. Votamos a moción do punto 9. Begoña, Carmen. Non se cambia, Carmen? Ahora cambiou. É que este trebello vai como nabo. Ben, votos emitidos 21, 10 a favor, en contra 11, queda rexeitada por maioría, abstencións 0. Imos co punto 9, que é a moción do PSOE, que dice que para que o goberno de Lalín paralice o proxecto... Non, perdón. O punto 10, perdón, non o 9. Moción do PSDG-PSOE para solicitarlle ao Concello de Lalín máis transparencia. Ten a palabra Alba Forno. Ben, bueno, pois... Quedamos, só unha cuestión de orden, perdón. Quedamos en que 5 minutos para o que fala e despois os 3 para os outros todos, vale? Sí, a min chégame. Ben, bueno, hoxe traemos esta moción aquí porque os tempos cambian e neste caso, grazas por ir cambiando, e, como se soe dicir por aí, pois hai que ir cos tempos. Cos tempos tamén cambiou o acceso á información, e, froito disto, pois vemos leis que poñen no foco e destacan a transparencia, o acceso á información ou normas de bo goberno como eixos fundamentais de toda a acción política. O certo é que a transparencia no goberno, no mandato actual, non existe ou non é tan boa como debería ser. Tanto a transparencia coa veciñanza, porque non ten o acceso á información que debería ter e non sabe como se xestionan o diñeiro que provén dos seus impostos, como a transparencia cos grupos de oposición e co resto da corporación. E por que o digo? Porque, como xa levamos denunciado en varias ocasións e durante estes 4 anos que levamos aquí, ou case 4 anos, pois sempre nos atopamos con trabas cando intentamos acceder á documentación, sempre se nos poñen peros á hora de sacar copias desa documentación, ou non nos deixan sacar fotos, ou nos dan acceso a 3 meses vista ou a 4 meses vista. Logo está tamén o tema de meter temas por urxencia cando vimos a pleno e de entregarnos a documentación con escasa ou nula antelación para estudala e para vela, ou incluso no mesmo día do pleno in situ, que non é nin a primeira nin a segunda vez que nos pasa. Logo fala Crespo a veces, cando nos negamos a debatir unha moción sen poder ver a documentación, fala de cobardía por parte da oposición, cando eu creo que debería falar máis ben de tiranía por parte do goberno. Vemos tamén como hai concellos da contorna que sí que son moito máis transparentes neste eido, que podemos entrar nas súas páxinas web e podemos ter acceso ás súas xuntas de goberno que colgan cada pouco tempo, teñen os enlaces aos plenos que teñen publicados os soldos dos seus representantes públicos, e aquí pois todo o contrario, non temos as xuntas de goberno publicadas, a nós mándasenos aos grupos de oposición
información mándanse nos as xuntas de goberno despois de mandarse á prensa, que a veces temos que pedirlles á prensa e teñenas antes ca nós, etcétera, etcétera. No portal que hai, lalin.gal, nós creemos que debería expoñerse outro tipo de información dun xeito sinxelo e a que a nosa veciñanza poderá acceder dun xeito fácil. Información como poden ser subvencións, postos de traballo que estén vacantes ou oposicións, temas de excursións que haxa para a xuventude ou becas deste estilo, e que non teñamos que estar sempre chamando ao Concello buscando alguén que nos dé este tipo de información. Tamén é certo que esta web parece unha web dedicada máis ben ao alcalde, porque é o que aparece en todas as fotos, non hai outra cousa que non sexa o alcalde. En canto ao portal de transparencia, o portal de transparencia eu creo que foi feito porque o tiñan que facer e pouco máis. E por que digo isto? Digo porque está absolutamente sen actualizar, ademais ten datos falsos, gráficos feitos con datos falsos e que ademais están os gráficos sen rematar. Non ten nada que ver coa transparencia nin con nada que se lle parezca, tampouco pretenderon. Eu creo que o fixeron porque era algo que se exixía na estrategia do DUSI, que por certo están incumplindo porque de transparencia non ten absolutamente nada, e deixaron morrer así. Por certo, non convocar as eleccións para os alcaldes de barrio como se facía no anterior mandato tampouco axuda a ser máis transparentes. É unha excusa, levan poñendo 4 anos unha excusa detrás de outra e impedindo que os veciños escollan os seus representantes, os que queiran, ou os seus interlocutores, para falar co Concello, para representalos fronte ao Concello. En definitiva, nós creemos que os nosos veciños e veciñas teñen dereito a saber o que cobran os seus representantes públicos, teñen dereito a elixir os seus representantes ante o Concello, teñen dereito a ver como se gasta o diñeiro dos seus impostos e teñen dereito tamén a que nos medios oficiais do Concello se xestionen dun xeito mínimamente imparcial e plural, cousa que non se está a facer porque nas redes sociais se publican cousas do Partido Popular e non se publican cousas de ningún partido da oposición. E, en definitiva, teñen dereito á información. Eu creo que a moción que traemos hoxe é unha moción moi sinxela, unha moción que non implica ningún custo económico e para isto non dirán que non teñen personal. Creo que se non la votan a favor e que se nestes 90 días que nos quedan de mandato avanzamos nisto, os veciños e as veciñas estarán agradecidos. E remato. Gracias, Alba. A quen lle paso a palabra? A ti, Ana. A ver, Ana, onde vas? Tes o turno de palabra, Ana, por compromiso. Ben, bons días a todos e a todas. Dende a nosa formación tamén apoiamos a moción que hoxe os compañeiros do PSDG-PSOE presentan para o seu debate e aprobación. A transparencia e o acceso á información pública deben ser os eixes de toda a acción política e só cando os cidadáns poidan coñecer como se toman as decisións que lles afectan ou como se xestionan os seus cartos públicos podemos falar de transparencia. Os gobernos con maior nivel de transparencia soen ter institucións máis fortes que favorecen tanto o crecemento económico como o desenvolvemento social. Permitir a fiscalización da actividade pública contribúe á rexeneración democrática e favorece a eficiencia e a eficacia do Estado. Pero ben, é certo que é evidente que os conceptos tanto de transparencia como de fiscalización non se incluyen no programa electoral do goberno local e moito menos a súa aplicación na xestión diaria do noso Concello e dos cartos públicos dos nosos veciños e veciñas. Nada máis. Gracias, Ana. Turno de intervención para o Bloque Nacionalista. Tes a palabra, Paco. A ver. Ponte a ello. A ver, ahora sí, ahora. E logo, como non colle, Paco. Igual, non somos votar a favor, non temos máis... No, en todo caso, a ver, é unha moción que para nós seguro que votades en contra, que é o problema, pero
digo, a ver que argumentades para votar algo deste tipo en contra, non? Eu creo que precisamente é moi importante dotarnos de transparencia, máis alá incluso da transparencia, que xa non debía ter debate, pois é de mecanismos que desde logo lle faciliten a xente información e que lle faga máis doado xestionar a súa relación coa administración local e, polo tanto, pois, bueno, nos entendemos que estes 3 puntos que pide aquí o PSOE pois non teñen máis problema máis alá do que o compromiso político de que sexan unha realidade. Nós estamos recibindo moitas queixas precisamente da falta de información que o Concello transmite e, polo tanto, pois nada, eu creo que é unha moción que vai no sentido de mellorar pois este tema, entón imos apoiala. Gracias, Paco. Por parte do Partido Popular ten a palabra o concelleiro Avelino Souto. Tes a palabra, Avelino. Bos días a todos. A verdade é que antes de entrar na materia desta moción vou facer un pequeno inciso sobre un tema que quedou antes aí no aire e é o seguinte. Eu, hasta onde eu sei, non pertenezco a ningún sindicato, señor Santalla, nin son membro, nin traballo para ningún sindicato. Vostede o que non pode tampouco é mentir aquí, porque houve un sindicato que lle ganou as eleccións de Terneira Galega e as de Ribeira Sacra, 3 frente a 2. Co cal vostede non minta neste pleno, porque Unións Agrarias, frente a un sindicato que é reciente, perdeu as eleccións. Co cal eu deixo isto aquí para que non conste en acta unha mentira que dixo vostede. Dito este inciso que eu non... Señor Vilariño, non se poña vostede... Ele está intervindo no seu turno... Está intervindo no seu turno de palabra. Pero está no seu turno. Está no seu turno de palabra. Continúa. Está no seu turno de palabra. Fago a favor, señor Paco Vilariño. Continúe, Avelino. Ben, eu non fixen alusións a ninguén, simplemente fixen referencia a quen ganou unhas eleccións e a quen non, respecto ao que el contestou. Eu non pertenezco a ningún sindicato, a min non me preocupa quen gane e quen non gane. Dito isto... Avelino, continúe ca súa intervención. Vale. Dito isto, respecto á moción, eu non vou opinar se somos nós os máis transparentes ou os menos transparentes. Simplemente voume a referir a datos e a feitos, porque o que é certo é que o Partido Socialista nese aspecto é o especial, sempre é o máis transparente, sempre é o máis aberto, sempre é o máis feminista, sí ou sí, é sempre a quinta esencia en todo, pero logo, cando goberna, é bastante distinto. Vamos a falar, por exemplo, de expedientes nos que vostedes votaban máis de 3 meses para darnos acceso, como, por exemplo, poida ser o da RPT, como poida ser o da Ponte de Bustelos, que nos deron para despois das eleccións, pasando 4 meses desde que se solicitou. Podemos falar tamén das xuntas de goberno que vostedes tiñan e o seu concelleiro precisamente prohibiu que nos las deran de forma digital para obstruir a nosa fiscalización e dábanos en papel, a pesar de prohibir, a pesar de solicitalas moitas veces de forma digital, nós tiñamos as xuntas de goberno en papel para obstruir a nosa labor de fiscalización, cando nós llas damos de forma digital e ademais llas enviamos á prensa. Logo, pediría á presidencia un minuto na máis, polo que me interrompe. Bueno, vas a ter o segundo turno. Bueno, neste momento estou presidindo, señor Cuíña. Por suposto que yo deixo opinar, pero o que non estou dirixindo son eu. Xa non é a primeira vez que se lle recorda neste pleno que cando a oposición pide unha ampliación de tempo nas intervencións se lle concede. Polo tanto, o compañeiro do Partido Popular está nas mesmas condicións que vostedes cando piden. Intervín, continúa. Hai un matiz que os demais se para seguir falando do tema. Ben,
Eu continuo. Segundo este tema, referíame ás xuntas de goberno que non nos daban nin de forma digital e, ademais, viña prohibido por vostedes. Expedientes que nos deixaron sin ver para despois das eleccións. Logo, claro, fala vostede de os soldos. Mire, os soldos deste goberno son públicos, dos que temos dedicación exclusiva, que sempre están reiterando que os soldos, o único que non é público é o que cobra cada membro dos que non teñen dedicación exclusiva, incluídos os nosos do goberno, non o estou dicindo. Entón, os soldos dos que temos dedicación exclusiva é perfectamente público. Axudas, oposicións, mire, son públicas e ademais que nos obligan a publicalas nos boletíns en todos os lados para poder facer as convocatorias, co cal é unha falacia que vostede está dicindo. Logo fala de publicar os contratos. Mire, os contratos estánse publicando todos conforme manda a legislación e no plazo que nos manda publicar están subidos todos os contratos menores á plataforma, pero xa lle van adiantados nas xuntas de goberno que é onde van os contratos menores. Así que moitos consellos que venden vostedes para nós que vostedes non aplicaron. E o que si lles digo, e vos rellepeito, eu non sei se nós somos máis transparentes ou menos transparentes. O que a nós nunca nos van poder dicir é que lle prohibimos a alguén subir á primeira planta deste Concello para obter información. Eso sí que é liberdade. Moi ben, Avelino. Turno para Alba. Alba, a ver. Tampouco era que está a palabra. Ai, non che din a palabra. Non, agora. Tampouco é que me esperara nada novo, sobre todo vindo de vostede. Isto que hoxe traemos aquí non é nada novo, isto levámoslo pedindo 4 anos, e se me remonto un poquinho máis atrás, pois vemos como no 2011, alá polo 2011, pois o PSOE xa presentou un decálogo de bo goberno e transparencia para a cidadanía de Lalín con moitas propostas similares ás que hoxe traemos aquí, que, por certo, foise avanzando algo nos tempos no anterior mandato, porque, por exemplo, puideronse elexir os alcaldes de barrio, por certo, que volvemos para atrás, cando vostedes entraron no goberno, xa que nunca máis se puideron volver a elexir, participouse, a cidadanía puido participar de algún xeito e empezouse a facer a web de transparencia porque era necesaria para o dossier. Volvemos estes 4 anos a involucionar. Estou convencida de que os nosos veciños e veciñas xa non lle vale con isto, xa non lle convence esta forma de traballar de fai 40 anos. Fala Benino Souto de que os contratos se publican nas plataformas que marca a lei. Home, por favor, só faltaría, pero é que non lle estamos pedindo eso. É que non lle estamos pedindo que as subvencións se publiquen onde hai que publicalas por lei. Estamos lle pedindo que no portal de transparencia ou no portal ou na web do Concello de Lalín se fagan públicas estas cousas para que para a nosa cidadanía sexa máis sinxelo acceder a esa información. Igual que fan outros concellos da contorna. Non nos trate de tontos. Sexa un pouquinho máis humilde e escoite cando lle falamos. Non lle estou pedindo que publique unha subvención onde ten que publicar por lei. Estou pedindo que o faga máis accesible para a cidadanía. E que non todos teñen que chamar ao Concello para enterarse de cando hai unha excursión, por exemplo, para a mocidade de 15 anos. Que o publique, por exemplo, aí, que non pasa nada porque teñan información. Os soldos, evidentemente, xa sabemos que son públicos. Pero non é tan fácil acceder a esa información para todo o mundo. O que estamos dicindo é que se faga pública e se faga sinxela a maneira de acceder a ela. En todo caso, fala tamén de que todos deses 3 ou 4 expedientes aos que vostedes lle tardaron máis de 3 meses en dar acceso. Eu digolle os expedientes nos que vostedes nos deron acceso con máis de 3 meses, para máis de 3 meses. E digolle cales son todos. Absolutamente todos. Este último que accedimos á documentación foi porque se olvidou de contestarnos. Olvidáronse de contestarnos e accedimos á documentación. Fala vostede de que non lle mandaban as xuntas de goberno de xeito digital. A nós tampouco hasta fai uns meses. E pedímolo unha e outra vez. Está o señor secretario aquí presente e pode dicilo, porque Tobi encargouse de chamar mes a mes para que así fora. E pedilo unha e outra vez hasta que así foi. As xuntas de goberno que, por certo, insisto, recibes antes a prensa que a oposición. Polo menos o noso grupo municipal. Así que non me fale de transparencia. Moitas gracias, Alba. A verdade é que non se contenta quen non quere, pero que o PSOE nos queira dar leccións de transparencia, bueno, eu respeto. Pero asegurolle que vostedes non son exemplo de nada neste país. Son exemplo de unha praxis do mal facer. O Partido Socialista agora mesmo é un cáncer para este país.
asegúrollo. É a opinión miña. O Partido Socialista... O Partido Socialista é un cáncer para este país neste momento. O socialismo que había antes non. O sanchismo sí que é un cáncer para este país. É un cáncer... Vos non tedes ningún respeto connosco, ningún, ni moito nin pouco, Santalla. Se alguén non ten respeto connosco, eres precisamente ti. Sí. Non, sabes que non. Ben, nós estamos en contra da moción, vamos a votala en contra. Votamos. Tere, faltas por votar. Alba. Vale. Ahora sí. Votos emitidos 21. A favor 10, en contra 11, abstencións 0, queda rexeitado. Imos ao punto 11, pasamos a votalo, o punto 11 que é a moción do BNG. Os tratos son os tratos. Votamos. Falta un voto, a ver quen me falta. Alba, xa está. Votos emitidos 21, a favor 10, en contra 11, abstencións 0, queda rexeitada. O punto 12, rogos e preguntas. Empezamos de maior a menor ou como queredes? Como que irades? Non, como que irades vos. Venga, de la palabra. Bueno, primeiro... Gustaríame saber se o grupo de compromiso que o represento neste momento pode ter acceso á visita ao CIS como grupo onde hai que solicitalo. E non serei eu quen critique a alguén que aprecio, respeto e valoro como é Pedro Puy, pero non entendo como pode entrar os diputados do Partido Popular. Digo, se os diputados de compromiso solicitamos, podemos entrar no CIS tamén a facer un acto político ou non? Esta é unha pregunta. Eu o que podo dicir é que o que me informaron a mí é que calquer grupo parlamentario da Xunta, unha obra que está facendo a Xunta, que pode pedir vela, e que a Xunta lle autoriza a vela ou non, pero que autoriza sempre. Os grupos municipais ao estar en... É dicir, o PSOE... Entendido, pero os grupos municipais deste Concello, quero dicir, podemos solicitar tamén, digo que xa que estamos en Lalín, facer esta visita. A obra é da Xunta de Galicia, tens que ir a solicitar a Xunta de Galicia, a ETEL. Ok. Cando nos van a contar que pasa co Centro Social de Filgueira? En algunha ocasión nos van a decir quen é o responsable desta chapuza, se está conforme á legalidade, que pensan se estas familias levan este tema ao xulgado, quen tería un problema legal de utilización de chan que non... O sea, para que saiba todo o mundo, que creo que xa o sabe, o Centro Social de Filgueira fixos en terreos diferentes aos conveniados e por riba os veciños teñen que pagar IBI, que por certo creo que non o queren recepcionar, según me comentan, non? Por que vostede, xa que está comprando tantas propiedades polo casco urbano, non valora comprar as fincas precisamente a estes veciños? Xa o valorei, pero resulta que dixeron que non querían. Non, que non queren que lle compren o resto de fincas? Non. Digo, as conveniadas é unha cousa, e onde está o centro social non son as conveniadas. Está en unha situación irregular, cando menos. Onde está o centro social, eu mercáballa, non quixeron vendela, así de sencillo. Bueno, pero a miña pregunta... Vostede non faga pregunta sobre pregunta, dice, por que non comprou eso? Eu quería compralo. Vale. Non lo venderon. Polo precio que decía o técnico que valía, claro. Vale. Claro, vale. Claro. É logo que podo darlle dar outro precio distinto que diga o técnico. É que, perdón, non xa sei, pero digo que o que é curioso é que o Concello ocupa agora mesmo de terreos que non lle corresponde. Por eso está, hombre, se estás utilizando terreos un edificio, un terreos que non son teus, están facendo de ocupar... Tan a ocupar somos que cando se inaugurou vieron as dúas familias á inauguración, ali lle dei as gracias públicamente por anunciar o convenio e non pasou nada, e funcionamos así 3 ou 4 anos sin ningún problema. O que digo
quen é o responsable desta chapuza, se mo quere decir, se é tan amable, se é un técnico, pois que técnico, quen é o responsable político, supoño que haberá tamén un responsable político, e que pensan facer dunha cuestión que a mí me parece grave, e que algúns comparecimos por que unha riada levou unha ponte por diante, este tema sí que me parece especialmente grave. Despois, eu quero lles pedir tranquilidade a algúns concelleiros que teñen por costume levantar o teléfono e chamar, de xeito amable, a veciños disidentes. Podo demostralo ata de 3 concelleiros porque, digamos que son críticos con algunhas medidas do goberno. Eu creo que algúns concelleiros, 3 en concreto estou falando, se deberían controlar, digo polo seu ben. A depuradora de Vilatuxe e Prado, as depuradoras de Vilatuxe e Prado que tiñan tanta urxencia no pasado mandato polo seu estado, eu creo que 4 anos despois siguen, entendo que en peores condicións que hai 4 anos. Xa non urxen. Pregunto, a ampliación do auditorio Vilatuxe prometida polo goberno que vostede preside en este momento é para que foi comprada unha finca no pasado mandato, despois de arduas negociacións, porque algúns tamén éramos capaces de negociar este tipo de cuestións. Pregunto, a que é debido que non haxa ampliación do auditorio de Vilatuxe como vostedes prometeron no seu programa electoral a 90 días das eleccións? Houbo actos de Rosalía este ano? Por que non os houbo? Pregunto, señora concelleira de Cultura, consta que houvese algún acto de Rosalía público? A mí, polo menos, non me convidaron, igual que non me convidaron, por certo, a homenaxe ao señor Vilela, que con moito gusto teria acompañado a corporación, como fixemos en outra ocasión. Non nos convidaron, gustaríame saber por qué. Por certo, que me dixo el que lle extrañaba a miña ausencia en ese acto. Estou de acordo con vostede en que dixo que non se deberían criticar as cousas de comer. Referíase ao cocido. Eu creo que foi absolutamente este grupo respetuoso institucionalmente co goberno de Lalín nas cuestións do cocido. Quere que lle lea durante 3 anos as críticas ao día seguinte do seu desaparecido voceiro Javier Blanco Carballal do que decía do cocido que organizamos outros gobernos? Non, eu quero que me fagas preguntas que considero oportunas, pero fágame as preguntas que considero oportunas, pero se me preguntas se quero que me leas, non, eu quero que fagas as preguntas. Vostede é perfectamente capaz de entender que lle estou preguntando se quere que lle lea o que decía o voceiro desaparecido do PP, Javier Blanco Carballal, ao día seguinte do cocido, dos cocidos, con récords tamén, que decíamos os demais. Esa é a pregunta. Outra pregunta relacionada con isto é se vostede considera, cando salían sobre edicións exitosas do anterior goberno da Feira do Cocido, igual que salen agora, se sigue pensando que é un transatlántico que vai só ou agora si volve a haber méritos por parte dos gobernantes para organizar feiras do cocido. Sigue sendo un transatlántico ou agora só é un yate ou como é esta cuestión? Pareceme especialmente grave que a interventora no seu informe fale de fraccionamento do contrato da luz. Teñen vostedes todas consigo de que estén sendo acorde coa legalidade desta situación? Está un informe da interventora. Fala de fraccionamento de contrato. Que eu saiba, isto é, cando menos, presuntamente un delito. Se eu, non sei, se me perdín esa clase en Dereito, perdínme algunhas, pero esta en concreto non sei se me perdín. Está vendo, gustaríame que a interventora contestase por medio de vostedes en estas preguntas, se está vendo algún tipo de delito, cando hai un informe que fala... Señor Cuña, mira, eu deixo facer as preguntas que dé a gana. Vostede faga máis preguntas que queira. Eu non son Juan José Cruz, o sea, por favor. Pero estoulle dicindo, pero precisamente por eso, mire, faga usted as preguntas que queira. Pero sabe perfectamente que no pleno non lle pode facer preguntas á interventora, pode facer preguntas a min, como goberno. É que como non me escoita, estou dicindo se é posible que a interventora, por medio de vostedes, contesta a esta pregunta. Se non pedireille un informe ao respecto. E tamén pedireille ao asesor xurídico, vai non facer seguramente a favor de vostedes, non teño ninguna dúbida, ou incluso o señor secretario, sobre que un informe fale de fraccionamiento de contrato, que ata donde eu estudiei en penal, e penal estudiei no todo, con boa nota, por certo, é un presunto delito. Non sei, e non o puxen eu, puxo a interventora, non? E por último, rogolle que acepte... Rafa, cando alguén comete un delito, está ese edificio aí de enfrente para dicirlo, eu non fago esas cousas. Eu digo que pon a interventora no seu informe. Non estou dicindo eu. Se vostedes creen que cometemos un delito, é que eu non dixen eso. Todo o dereito do mundo legítimo a denunciarnos. Perdón, é que eu non dixen eso. E aparte sabe que non fago eso. Estou dicindo o que di a interventora, que me parece gravísimo, que non pode pasar por riba desta cuestión. Despois, rogolle que acepte tamén
E a miña solidariedade tamén con Pardo de Vera, que comparto, e co seu marido Juan, que creo que están bastante... Paco? Pardo de Vera. E co seu marido Juan, que sei que están afectados por o que eu tamén considero unha injusticia, e creo que tamén é unha grandísima perda para Galicia. Home, coincidimos nunha cousa no pleno. A veces as amistades son comuns, non... E a mí o que me fastidia é que fora por celos, ainda por riba. Xa sei que falei con... Tócalle a ver, Miguel. Un rogo que volvemos outra vez a... Estamos sin facerlle un mantemento ao campo de fútbol de Vilatuxe. É moi necesario. Iso é un rogo que, por favor, lle fagan xa. Gracias. Despois, dúas preguntas. Unha, se teñen todos os permisos necesarios para a excavación do aparcamiento do cementerio de Barcia. E a segunda pregunta, para onde levaron a terra que ali sacaron? De Doade? De Barcia. E despois, tamén para onde levaron a terra que ali sacaron dali. Nada máis. Pero ali sacamos terra, primo. Torrón, quitámoslo o torrón. Para botarlle Zahorra quitouse o torrón de riba, pero non o torrón para botarlle Zahorra para que non medrera. Eu estou aprendendo tantas cousas. A mal da cereixa, non sei que tal. Acabaches. Pero, Rafa, ti sabes o que é un torrón, non? Non, si, pero digo para que lería eu tanto na miña vida, xa aquí aprendo moitísimo máis, os osos, a carne, non sei. Por parte do PSOE, quen lle dou a palabra? É Begoña. Alba. Mario. Ten a palabra, Mario. Espera, un segundo. As preguntas do mes pasado, do pleno do mes pasado, están sin firmar. Quen máis firma? Non sei, eu teño que velas, pero firmo, xa sei, o trae para cá. E vai preguntando, ti. Sí. Respostas a preguntas do PSOE correspondentes ao pleno do mes de xaneiro. Empezo as miñas preguntas ou agardo por... Non, mentes eu leo isto... Podo empezar, sí? Empeza, sí. Ben, pois, o concelleiro de Deportes, temos tres, pero non fai falta que te ríes, que ainda non che contei o chiste, meu rei. É unha falta de respeto rirse, de verdade. Eu son moi risueño tamén. A ver, Mario. Sí, pero de verdade. Aquí creo que nos conocemos todos. Abelino está rindo diario, Sí, a ver se nos enteramos de como é as personas. Eu tamén, que máis risueño que a mí non hai ninguén. Ten a súa cara sonriente, o gallato vereu. Retiro... O gallato vereu. Pero non a teño. Perdona, Abelino. Sinto. Abelino rí sempre. De acordo, bueno, bocas preguntas. Con respecto ao cambio de... Pero non se rí de ti, Mario. Bueno, xa está, Pepe, de verdade, non importa. Rí sempre. É o cambio de... Hasta cando lle chama a atención se me chega tarde a mañá, tamén se rí. Bueno, xa está, bueno, deixádeme facer as preguntas. Se o sei non digo nada, de verdade. Veña, o cambio de actividades deportivas no Lalín Arena debido a autorización para a Gala do Cocido. Con canta antelación avisaron a todos os clubes que adestran e teñen espazos no Lalín Arena. Segunda, constalle que hai clubes que a día de hoxe non recibiron notificación de onde poderían practicar deporte durante o período no que estivo ocupado o recinto. E terceira pregunta, Abelino, é coñecedor de que se incumpriron as datas nas que lle dixeron que non se podería utilizar o Lalín Arena? Esas son as preguntas para o concelleiro de Deportes. E ora, para a concelleira de Sanidade, Carmen, coméntanos unha serie de irregularidades en canto ao transporte sanitario en varios eventos, entre eles o da Gala do Cocido, non? É coñecedora de que había personal sanitario sin contrato e se era coñecedora, por que non se actuou ao respecto? E segunda, foron comprobados todos os requisitos necesarios do transporte sanitario para estes eventos? Quen fixo a comprobación do cumprimento? Nada máis. Gracias, Mario. Turno para Alba. Turno para ti, Alba. A Concelleira de Cultura, cheganos queixas tamén, e así as trasladamos en canto ao concurso de disfraces do pasado luns 20 de febreiro, co cal preguntamos cales eran os criterios para elegir as e os premiados nas diferentes categorías. E outra pregunta, se se premiaba a originalidade, porque entre os grupos premiados había persoas que empregaron os disfraces no desfile do Cocido.
Por outra banda, polo día do nacemento de Rosalía de Castro, os únicos actos que se fixeron que nos saibamos foi a exposición na Biblioteca Municipal e agasallouse as persoas que collesen un libro cun marcapáxinas dunha empresa en concreto, ou supostamente desa empresa, cunha biografía da escritora galega en castelán. Os marcapáxinas foron mercados? Se a resposta anterior é non, é porque son copia idéntica dos da páxina da marca oficial. Pedironlle permiso a esa marca para empregar o seu deseño e a súa firma. En canto ás láminas que estaban expostas na biblioteca, foron mercadas. Pediron permiso ás diferentes autoras ou autores para collelas da rede e expoñelas, porque a maioría da exposición dunha das maiores expoñentes da literatura galega e tamén o agasallo se fixo en castelán. Rogo. Ao alcalde da Corporación de Larín rógolle que retire que o Partido Socialista é un cáncer para España. Consideramos que é unha expresión moi grave, que non se pode frivolizar nin estigmatizar esta enfermidade porque é vergoñento por parte dunha persoa que está sentada onde vostede está sentado hoxe. E, ademais, tamén creo que é unha falta de respeto para os milleiros de militantes do partido ao que se referiron. E paso a palabra a Román. Moitas gracias. Turno para Román Santana. Pois tamén de forma moi breve ao concelleiro de Obras e do Rural en referencia a varias promesas e necesidades da parroquia de Camposancos. Primeiro, cando se levará a cabo a ampliación da traída de agua ata os diferentes lugares e incluso vivendas da goleta que quedaron sin ela? 2. Valoran darlle solución aos charcos que producen a carón de algunha das vivendas, algún deles xa notificados por rexistro dende hai meses? 3. Cando se fará arranxo das pistas do núcleo de Chares de Outeiro e a que comunica co lugar de Chares de Outeiro con Val? E 4. Cando chegará o alcantarillado definitivamente a Goleta e a Camposancos? Vale, gracias. Faltas ti. O concelleiro de Xuventude. Hai uns meses que se anunciaron que se sacarían uns bonos de axuda para sacar o carné de conducir. Cando se coñecerán as bases dos bonos, a que idade se poderá solicitar dito bono e cal será a cantidade que se poderá recibir? A igualdade. Hai uns anos creouse o Consello da Muller conformado por membros da Corporación Municipal, técnicos de igualdade e colectivos. Dende entón descoñécese a súa actividade, por iso, cantas reunións houbo desde a súa creación? Que proxectos ou traballos se levaron a cabo desde ese dito Consello? Pois informar. Onde? Onde? No, onde está publicado ou onde informastes? Termina esa pregunta, non se preocupe, xa responderemos. O colectivo Azos Feministas pediu a entrada ao mesmo. Deuselle entrada a ese Consello? No caso de que a resposta sexa non, por cal é o motivo polo que non se lle deu a entrada. E despois hai rogos. Para a mellora de Castro da Riba. O pasado mes de xullo realizouse neste lugar a reforma do campo da festa, mais a vía que transcorre a carón do mesmo quedou sen arranxos e acondicionamento. Cada vez presenta máis deterioro no asfalto, provocando un perigo para vehículos e para a veciñanza. Así mesmo, trasladamos a petición da veciñanza do lugar que solicita que se sinalice esta aldea na vía provincial, na entrada desde Soutolongo, posto que só está a sinal para Castro da Baixo. Desde o PSDG-PSOE rogamos que o Concello realice un acondicionamento da vía que transcorre o carón do campo da festa ata a que comunica con Castro da Baixo, realizando un acondicionamento da mesma e mellorando a entrada ao campo da festa, e tamén que se faga esta sinalización do lugar na vía autonómica de PO 535. E despois para Palmaz, para Goiás, outro rogo. Recentemente levouse a cabo o arranxo dunha das vías que comunica o lugar de Casares con Palmaz, na parroquia de Goiás. O asfaltado cubriu tan só un tramo, deixando outras vías nas que urxe máis un asfaltado e acondicionamento, ademais de arranxos no alcantarillado que supoñen un perigo tanto para viandantes, máis tendo en conta que transcorre o camiño de inverno por esta vía, como para os vehículos que transitan. Unha das vías que necesita un urxente arranxo é a que transita polo medio do lugar de Palmaz, que se atopa en mal estado e pola que transita o Camiño de Santiago. Rogamos ao Concello que arranxe as vías de Palmaz en Goiás, aumentando o tramo de traballos que se realizaron en dita parroquia e que tamén foron solicitados pola veciñanza. Terminaches? Sí. Moitas gracias. Paco Vilarillo ten a palabra. Sí, dúas cuestións.
A primeira se cocitaron nunha moción, ainda que despois para votalo, primeiro para defendela e despois para votalo abaixo, a súa argumentación. Que opinión ten este goberno sobre a posición de Antonio Presas sobre o castro de Barcia? E despois, visto as contestacións que me deron o que preguntei, formulo aquí as seguintes preguntas. Xestionouse por parte de algún concelleiro ou concelleira delegada algún contrato menor de xeito irregular e ilegal? Sí ou non? Insisto, sí ou non? De ser así, cantos se fixeron? Quen é a concelleira responsable? E se se borraron correos electrónicos que demostraban esa ilegalidade? Alguna pregunta máis? Alba, cambio de cancro que non hai que estigmatizar con esa doenza, pero é unha expresión coloquial, cando alguén crees que é nocivo, dices que é un cáncer, pero é unha expresión coloquial, polo tanto, cambio o de cancro por unha desgracia. É dicir, é unha desgracia para este país que goberno só. Bueno, unha cousa, antes de que nos levantemos, solamente comentarvos que, a ver, se estamos de acordo os tres grupos, xa fora do orden do día rematamos o pleno, acabouse o pleno, isto non ten nada que ver co pleno, a ver, bueno, acabouse o pleno.